país coa súa lingua, estamos chegando xa un pouco así ao ecuador deste proceso. E hoxe temos unha sesión, vou facer só unha brevísima reflexión sobre o seu carácter, Sanidade, Ciencia e Servizos Sociais, que coordina a xornalista Yolanda Casal, que leva moito tempo traballando no ámbito da divulgación científica e colaborando con esta institución en diversas comisións, informes, foi ou sigue sendo, foi membro da sección de Ciencia, Natureza e Tecnoloxía, é dicir, Yolanda para nós é un punto de referencia sempre e agradecémoslle moito que asumise tan xenerosamente a responsabilidade de coordenar esta sesión de hoxe. Moi agradecidas tamén ao público que está aquí espontaneamente e as persoas que irán participando ao longo da tarde que despois Yolanda presentará. Esta é unha sesión que para nós ten unha... representa eu creo que cada foro representa como un desafío diferente, non? É dicir, o segundo, que se achegou aos ámbitos da Administración e a Xustiza, pois eu comentaba aquí que me inquietaba un pouco que fose un foro demasiado técnico, no que fose difícil participar, interaccionar. Ao final, pois, os ponentes fixeron un esforzo pedagóxico extraordinario e foi sumamente interesante. E esta sesión de hoxe lévanos a un ámbito que tradicionalmente está, pensamos que está afastado da cuestión da lingua, que tendemos a seguir a pensala desde unha perspectiva demasiado humanista. Parece que a lingua é cousa das humanidades. Porén, eu creo que os temas de hoxe pois xustamente poñen en evidencia que non é así, porque nos vamos a adentrar en dous mundos nos que todos e todas estamos necesariamente nalgún ou nalgúns momentos da nosa vida. A sanidade e os servizos sociais. Non hai ninguén aquí, nin fora de aquí, creo, en Galicia, que non estea en contacto con estes ámbitos. E, polo tanto, resulta un pouco inverosímil, efectivamente, que non fagamos o esforzo de pensalos dende esa perspectiva da lingua, que ao final é o que máis nos identifica como seres humanos. O mesmo coa ciencia. A ciencia, que tamén tradicionalmente foi un mundo que estivo afastado da lingua, da filoloxía, das humanidades. Penso que quizáis a última década, grazas a ese gran esforzo de moitas plataformas de divulgación, pois empeza a haber aí pasarelas, pontes, vencellos. Dende a pandemia da COVID para aquí, eu coido que moita xente aprendeu algo que outras persoas xa tiñamos claro, e é que sin ciencia non hai futuro. Non temos futuro nin como sociedade, nin como comunidade, nin como individuos. Por lo tanto, ao final, son tres ámbitos que, como decía, soan un pouco afastados, pero que finalmente son quizáis o que está máis próximo do noso día a día, que ten que ver co nacemento, que ten que ver coa morte, que ten que ver cos coidados, que ten que ver con como vivimos e como transitamos por este mundo e por esta sociedade que nos tocou vivir. Así que, pois moi expectantes co desenvolvemento desta sección, coas vosas achegas, insisto en que é un foro participativo do que estamos a tirar ideas para construir un futuro posible e, sobre todo, un futuro mellor para o noso idioma. Entón, a seguir, Olga Romasanta, que a nosa técnica nos vai explicar brevemente a estructura da sesión para que as persoas que nos acompañades por vez primeira teñades máis ou menos claro o desenvolvemento da tarde, e logo xa Yolanda Casal presentará pois brevísimamente ao grupo participante na primeira quenda. Cando queiras. Non fai falta, doume por aplaudida. Como dixemos que era informal, pois isto dos aplausos vai máis así. Nada, encantada de saudarvos. Eu son Olga, da cooperativa Rexenerando, que xunto coa miña compañeira Andrea estamos un pouco encargadas do deseño metodolóxico destes espazos e de recoller a información de todo o que pasa hoxe aquí, que, como sabedes, nutrirá este informe, este documento que se presentará xa de cara ao outono. Dicirvos que a min me toca o rol hoxe como de ser moi estrita cos tempos, entón desde aquí avisarvos que igual nalgún momento corto algunha intervención, vos pido concreción e tamén serei a que dinamice un pouco o diálogo con esta parte.
co público. E simplemente un par de apuntamentos para as persoas que non seguistes as outras sesións. Isto, ata o momento, pode parecer unha conferencia ao uso, pero iredes vendo ao longo do desenvolvemento que non está enfocada así exactamente. Desde o Consello da Cultura Galega, o que se pensou foi un espazo un pouquiño diferente. Veredes agora a coordinadora da mesa, Yolanda Casal, presentará un pouquiño máis o sentido. Hai diferentes roles aquí dentro desta sala, ela como coordinadora, como anfitriona desta sección deste tema. Despois tres persoas máis que se sentarán máis a modo de mesa redonda, pero así moi breve, para compartir a súa experiencia e as súas achegas a este tema. Logo irémonos a unha pausa e logo outras 6 persoas máis, as que chamamos fila cero, que serán máis breves aínda e que compartirán propostas do que se pode facer neste ámbito. E logo xa este debate aberto coas persoas que asistides aquí no público e tamén coas que nos siguen por streaming, que non poden achegar en directo, pero sí que hai vías, logo tamén o lembrará Yolanda, para achegar propostas por canles telemáticas. Entón xa vedes que é un carácter así un pouquiño diferente. Desde o Consello que se quería era un carácter coral deste foro e deste informe e tamén propositivo. Por eso veredes que os tempos son moi cortiños, igual non dá para entrar tanto en debates, que seguro que son moi interesantes e necesarios tamén, pero aquí imos ir máis como a acción, o que podemos facer. E xa para rematar, simplemente presentarvos a axenda. Estamos neste cachiño de benvida, imos ir á presentación das experiencias, aí haberá un tempo moi breve simplemente para dúbidas, algo que non se entendeu, logo ímonos á pausa, e á volta facemos ese diálogo estruturado desa fila cero, desas 6 persoas que seguirán compartindo propostas, outra vez debate co público e peche. E nada máis, simplemente engadir da nosa parte que parte deste carácter propositivo tamén ten que ver con que, oxalá, ese documento de informe vos inspire moito cando chegue, pero que ao sair desta sesión, xa empezaba a pasar aquí, que xa vos empezabades a coñecer, a falar, hai algo que quere que esta sesión vos sexa xa útil, que vos poña en contacto a persoas do ámbito e que se cadra saíades daqui cunha idea que xa podedes facer, non tedes que esperar a que pase máis nada. Daniel, María e Felipe podedes ir subindo. Eu só engadir unha cuestión, por favor, cando cheguemos ao final a quenda libre de intervencións, identificadevos as persoas cando tomedes a palabra por primeira vez, porque así, primeiro, vos coñecemos, en algún caso, ademais, representaredes colexios profesionais, entidades e demais, e queda tamén na grabación, un pouco para despois, o aproveitamento que facemos despois destes materiais para a redacción do documento definitivo. Así que... Vas a empezar ti, María. Empezas ti. Sí. ¿Quieres vasito? Sí. Ben, moi boa tarde a todas e todos os que estades aquí entre o público e tamén as persoas que nos seguen en directo dende a página web do Consello da Cultura Galega e a súa canle de YouTube. É un placer para min estar aquí esta tarde presentando primeiro a estas 3 persoas que nos acompañan na mesa nos relatorios un chisco máis longos de 10-15 minutos e despois, como comentaba Olga, imos contar con a fila cero de outras 6 persoas que representan estes 3 sectores que centran a mesa de hoxe. O meu papel vai ser moi sinxelo, tamén máis sinxelo, bastante máis que o de Olga. Voume limitar a presentar e a marcar os tempos. Teño aquí o cronómetro e sei que vos ides distinguir o tempo, aproveitalo moi ben para propoñer ideas, eu creo que son bastante, todas elas moi interesantes, que a pesar do distintos que poden parecer os 3 sectores que nos convocan esta tarde, teñen cousas en común. Eu non vou facer spoiler, pero podemos falar estes días un pouco das vosas propostas e hai cousas en común, certas cousas en común, algunhas que poden ser previsibles polos vasos comunicantes que hai entre polo menos dos sectores, pero tamén dentro de outras perspectivas. Ben, sen máis imos comezar escoitando a María Outero Fernández. María ven representando unhas persoas que representa o sector da sanidade. Ela é médica e traumatóloga do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago de Compostela.
traballa no clínico no Hospital de Conxo, é licenciada en Medicina pola Facultade desta cidade e, polo tanto, pois, entendo que se veu un pouco na obriga de ser activista lingüística dende os anos de estudante, non? Porque procede dunha das facultades máis castelanizadas. E tamén traballa, por desgraza, sen querer caer nos tópicos, nun dos sectores profesionais pois quizáis pola súa idiosincrasia que máis relegan do galego, non? Deso supoño que terás a oportunidade de falar e de que se pode facer, non? Para reverter esa situación. Ben, ela ademais conta con experiencia de máis de 2 décadas que comezou tras se licenciar facendo a residencia noutra contorna lingüística bilingüe ben distinta como a do País Vasco, porque fixo a residencia no Hospital de Galdácao. E sen máis, dolle a palabra, poño o cronómetro en marcha e fagoche un sinal cando falten 5 minutos. Moitas grazas. Moitas gracias a ti. Vale, pois quería comezar primeiro dando as grazas ao Consello da Cultura Galega e especialmente a Yolanda por organizar este foro participativo porque é a primeira vez en todos estes anos que alguén nos convoca para dar algún tipo de opinión sobre a lingua e a normalización lingüística. Eso xa creo que é bastante significativo do ambiente que hai. Non sei se me escoita aquí co micro, se me colle ben. Vale, entón, realmente unha cosa que eu creo que se bota bastante de menos é a participación das persoas implicadas, porque sí que se perciben iniciativas que parten da administración, dos Sergas, da Xunta, pero a mí sempre me dá a sensación que son de arriba para baixo. É dicir, si cursos, hai un curso que tes aí, si aprende ti o que poidas, si hai un dicionario que se fixo en tal ano, pero isto realmente é útil, ou seja, eu fago o curso, significa que vou falar máis galego, significa que vou escribir máis galego, porque non sempre é así. Temos o CELCA4? Temos. Moita xente ten o CELCA4 e non dá palabra galego na súa vida. Entón, isto non é únicamente cuestión de ter un título, é cuestión de despois falalo. E hai xente que non ten ningún CELGA e é a que máis fala galego. Entón, creo que é importante que coñezamos a realidade e que se nos dé a oportunidade, como é neste caso, de contar a nosa experiencia para realmente poder levar a práctica iniciativas que sexan útiles e que realmente fomenten o uso da lingua. Entón, esta foi a idea que eu tratei de organizar esta charla. Ben, entón, vou falar primeiro da situación da lingua na sanidade, despois farei unha pequena análise persoal e a continuación pasarei a falar das propostas que se me ocurriron a min personalmente e as persoas cos que comentei durante estes días, as persoas do meu entorno, pois que ideas tiñan estas persoas que traballan ao meu redor, que foi o que tiven oportunidade de preparar. Despois pasarei a unha conclusión rápida, onde xa lle darei así as propostas así xa máis resumidas. Entón, para empezar a falar da situación da lingua galega na sanidade, pois, para empezar, que datos obxectivos temos? Pois poucos, porque eu, polo menos, non atopei ningunha enquisa de uso real na sanidade feita, pois, non atopei. Que non haxa, igual sí que hai, pero eu non atopei. Outro problema que ás veces temos é que ás veces non coñecemos recursos disponibles que hai, incluso, non? Entón, sí que podemos extrapolar os datos do estudio do Instituto Galego de Estadística, que é sobre o uso de galego na sanidade en xeral, e sí que tamén fala do uso galego dá unhas breves pinceladas sobre o uso do galego na sanidade, pero non concreta demasiado. Entón, tamén penso que, se non temos datos, tamén como medimos o impacto das medidas que pretendemos poñer en práctica. Pois, se non se recollen datos antes e despois, obviamente, calquera medida vai ser despois opinable. Non saberemos se funciona ou se non funciona. Entón, na enquisa estrutural a fogares, por exemplo, aparece que aquí preguntan a xente en que lingua se expresa cando falan cos médicos e vemos que entre máis castelán que galego e castelán sempre hai bastante máis do 50%. Entón, a min isto a verdade que me sorprende porque a min falame galego casi prácticamente o 90% dos pacientes da consulta, pero claro, de que depende? De que lles fales ti? Porque a poboación é bilingüe, maioritariamente. E moita xente depende do que ti lles fales. Entonces, aí, para empezar, primeiro punto, falalles ti. Que a xente deberíamos un pouco ter en conta que ese uso da lingua primeiro vai depender do que nos establezamos, porque de alguna forma somos, entre comillas, a figura de autoridade aí na consulta e hai moita xente que está a esperar o que nos fagamos para despois facer. Vale, despois,
Sobre o galego no ámbito laboral, que o sanitario tamén é un ámbito laboral, pois eu creo que se refite bastante o que tamén vexo na práctica, non? Que se fala incluso menos do que aparecería aquí na enquisa, que se tende moitísimo o castelán, incluso persoas que falan galego na súa casa, ao chegar ao hospital, poñen un pé no hospital e xa se pasan o castelán por costume, non? Tamén aí vexo que xente, eu observo que hai moita xente que está educada en galego, que fala na súa casa en galego, pero que habitualmente por defecto no traballo, no hospital, falan castelán. Pero cando é unha persoa galego falante xa rapidamente pasan o galego, incluso operando, incluso traballando, ou seja, son totalmente bilingües e aí xa dependen un poquinho do ambiente, non? Entón, neses ambientes tamén os había que traballar. Esta é a miña análise persoal a continuación, da que xa empecé a falar un pouco. Pois na fala temos unha situación de diglosia onde sí que se fala bastante, eu escoito falar bastante galego, pero depende moito do ambiente, do entorno, de para qué, de si falo con esta persoa non lle vou falar galego, se falo con esta sí, pois con xente maior sí, con xente xoven non, un pouquiño os conceptos que teña cada un e o ambiente no que se atope. Os doentes a maioría en galego e non depende só da idade, ou seja, tamén a xente nova fala moito galego, non hai que ter ese prexuizo de xente maior, etc., que é moi, na miña profesión é bastante habitual de falarlle galego os maiores e castelán os xóvenes, non? Pois non é así, ou seja, se ti falas galego vas ver como moitísima xente tamén xo fala. Despois, entre o persoal hai unha tendencia abrumadora a falar castelán, pero cando un dá pé, pois xa se cambia, non? E despois tamén existe un número crecente de traballadores e traballadoras non nativos procedentes de outras comunidades autónomas, procedentes de fora da comunidade europea tamén, e que esta xente que tela moitísimo en conta porque son un grupo moi numeroso, son un grupo que ten os seus dereitos lingüísticos, efectivamente, dende o momento que traballas en Galicia tes dereito a coñecer o idioma, tes dereito a entender os teus compañeros cando falan, os pacientes, etc., e que hai que estar moi en conta, darlles a oportunidade e, ademais, tamén que non sei como vamos de tempo, vale, e ademais tamén non asumir que a xente de fora xa non vai falar nunca nin vai aprender nunca, porque moitos deles sí que queren, moitos deles teñen interés de verdade e sí que lles gusta e hai que telos moi en conta. E despois tamén percibo unha menor competencia lingüística oral na poboación máis nova, que eu atribúo a que na nosa xeración a que non lle falaban o mellor a quen non lle falasen castelán na casa sempre tiña os avós para aprender o galego, sempre ia os veráns á aldea, sempre. Agora houve un cambio xeracional e hai xente que non escoita o galego na súa vida, por moito que sexan de Galicia sempre, e cando tratan de falar non lle sai. Entón, esa é unha necesidade tamén que eu creo que foi cambiando ca xeracións e que tamén hai que atender. Non hai que dar por feito que a xente por nacer en Galicia xa se defende oralmente, porque, por desgracia, cada vez hai máis xente nova que non se defende oralmente, que non dan. E, bueno, igual chegamos un pouco tarde, porque para cando estamos xa na idade laboral xa chegamos un pouco tarde, é cuestión de afianzar isto no sistema educativo, pero nós chegamos e tamén vemos que eso pode ser unha dificultade. Despois, na escrita, situación totalmente desalentadora. Pouca xente escribe en galego, moi pouca xente. O que escribe en galego é o raro. Chegou un compañeiro hai pouco ao meu servicio, eu era a única de 30 e tantas persoas que escribía as historias en galego e chegou este e ao ver as miñas historias dixo: "Oh, outra persoa escribe en galego, que ben, como non son o único." Sabes, porque ás veces é bastante... Entonces, iso que significa? Pois que non tes referentes, que non sabes ás veces como expresarte e aí está, pois en uso diario nas historias clínicas moi excepcional. Hai moitos galego-falantes que escriben as historias en castelán e os informes de alta en castelán porque non se ven con suficiente competencia lingüística para facelo ben. Por ese motivo, non porque non queiran ser tachados non porque non lles apetece, senón que din que o fago mal, e que non sei como se di isto, non me sinto con confianza. Entón, hai tamén, pois, formación. Despois, sinaléctica, informes, etc. A sinaléctica ainda está en castelán, a páxina Janus está a medias, o que pasa é que somos tan bilingües que non nos damos conta, pero eu dixeño a compañera, mira como está Janus, fíxate. A primeira páxina está en galego, despois entras, pacientes ingresados en la planta no sé qué, algúns dos desplegables están en castelán, outros están en galego. Hai unha mezcla,
Xa, eu non sei como... Non tes opción de galego e castelán xa, polo menos eu non a atopei, ou non sei se era a miña configuración de usuario, pero dentro da miña configuración hai cousas que están en galego e outras en castelán, e parece que ninguén se deu conta. Entón, iso creo que sería fácil de correxir, simplemente con que alguén o faga, se quero decir. Vale, e despois, os obxectivos. Ben, entón, a lingua como obxectivo en si mesmo, é dicir, aquí non teño por que, vamos, supoño que estamos todos concienciados, non? Pero tanto para galegofalantes como para non galegofalantes, a lingua representa moitas oportunidades de cultura, etcétera, etcétera, de comunicación, e isto temos que velo como galego, tanto do punto de vista das persoas que somos de aquí como das que veñen de fora, que creo que todo o mundo lle pode interesar e ademais é bonito para todo o mundo e é positivo. Despois, obviamente, na sanidade o que necesitamos é unha comunicación fluida e efectiva, tanto co doente galegofalante, que pode expresarse mellor, peor en castelán, ou pode non querer expresarse en castelán ou querer expresarse en galego, como o seu dereito ten, pero tamén entre o persoal, porque a min me teñen feito unha resonancia de xeonllo cando eu pedira de nocello, e chegar a señora que a resonancia da articulación equivocada, porque... Sí, pero máis dunha vez. O sea, resonancia unha vez, pero radiografías varias veces. E digo, teño que escribir eu en bilingüe a petición? Teño que... Despois non me extraña que haxa xente que se desanime. Claro. Pero non porque houbera persoal de fora, sino porque o persoal nativo tampouco ten claras as cousas, ás veces, por desgracia. Porque ademais hai xente que é de fora e pregunta, que significa? Entón, claro, a xente que é de fora é consciente que non sabe, pero a xente que é de dentro... Entón, isto tamén pode ser unha anécdota, pero é importante que non se produzan erros porque estamos falando dun ámbito no que os erros poden ser graves, vale? Entón, necesitamos que exista esa formación e que esa formación estea moi clara. Despois tamén permitir a libre expresión sen medo ao xuízo externo, dicir que non condicione, etc. Entón, vou saltar un pouco porque se me ven o tempo enriba. Quería comentar tamén o sesgo do supervivente. Todos coñecedes a que me refiro co sesgo do supervivente? Sí, verdade? Estamos aquí, todos galegofalantes, todos moi concienciados, dando as nosas propostas, pero é que non xa o falamos. Realmente, quen tiña que estar aquí é quen non o fala. Entón, temos que ir e falar con esa xente que non o fala e que nos digan que pasa. Eu tratei de facelo, pero todos nós temos que tamén tratar de facelo, non? Ben, noticias de propostas, a Xunta vai ofrecer máis de 100 cursos de lingua, isto dos cursos xa o comentei, tamén sacaron esta nova proposta de cursos para sanitarios. Isto ao final é un curso de 10 horas. En 10 horas unha persoa non galegofalante que veña de outra comunidade autónoma que aprende? Pois nada, teño un papeliño máis, está moi ben. E aquí puxemos un titular, pero na práctica está ben, que non digo que estea mal, pero... E outra noticia que isto tamén ven da última reunión que tiveron co conselleiro, pois os cursos, facilitar a documentación en galego, a sinaléctica, bueno, pois está moi ben que se vaya facendo, non? Tamén atopei isto que é unha aplicación da Real Academia Galega, que é como debe de ser un Duolingo, bueno, pois non a usei, pero eu poño vos aí por se acaso vos apetece xogar. E máis na práctica, as accións encadrarías dirixidas a mellorar a motivación, as competencias e o ambiente lingüístico. En canto a motivación e ambiente lingüístico sería, eu propoñería un programa de acollida a novos profesionais, según poñan o pé no hospital o primeiro día, que teñan unha reunión, que teñan unha entrevista, que se lles explique isto é a lingua galega, xente que ven de fora, por exemplo, este é o número de falantes que temos, estes son os problemas, queremos que todos participemos, queremos que todos nos comuniquemos e estes son os recursos dos que dispoñemos. Porque moitas veces dicimos, que curso podo facer, de cantas horas, que opcións hai? Hai veces que costa traballo atopar esa información. Entón, se unha persoa chega e hai unha reunión que se lles explique, creo que sería moi interesante. Despois, tamén pensei que se podían facer campañas en redes sociais, porque a televisión, medios tradicionais, pois xa sabemos como vai o tema, non? Cada vez a cousa se move máis por outras vías. Vídeos curtos. E a min o que se me ocurría, que eu non son publicista, vale, pero a mí o que se me ocurría era poñer, por exemplo, vídeos sobre por que falas galego, por que che gusta galego, pero no entorno da sanidade, non? Simplemente que unha persoa dixera, pois eu falo porque tal, e tanto persoas nativas como non nativas. Xente que acabe de chegar, que veña, eu que sei, de Argentina e diga, pois gústame falar o galego porque é unha lingua tal, igual, bonita, non sei que, ou, bueno, digamos que algo que se vira para que ti viras na pantalla, ou ver
como hai unha interacción na consulta onde hai unha persoa que fale galego, outra tamén, como que se vexa, un pouco visualizalo. Despois, a campaña onde poño aquí de visibilización de falantes sería tipo... que non me acordaba de redes sociais. Algún estilo digo cho eu, pero de vocabulario sanitario. A min o de digo cho eu gustame bastante, non sei se a vos parece. A min a verdade é que me gusta bastante, son píldoras, non? E penso que tamén nos podía axudar un pouquiño, non? Cas nosas cousas. Despois, a campaña de visibilización de falantes, eu que sigo sin ser publicista, non? Pois diría que se podería facer algún tipo de chapa, letreiro, etc., que eu pudera levar, por exemplo, fala na túa lingua, fálame galego, ou ben, estou a aprender, fálame galego, ou ben, falase galego outras linguas, algo para poñer aí un cartel para que a xente chegue a consulta e diga, pois podo falar galego, se quero. E sería, ao mellor parece naif, pero, bueno, é unha idea que se pode pensar de moitas formas, facer así ou diferente. E despois tamén o dos referentes. É importante que ao final falamos o que nos falan, é dicir, moita xente fala o que lle falan, e se vai un sitio e hai un ambiente que se fala galego, senón non o falan. Entón, se se pudera localizar en cada servicio unha persoa que o fale, que teña as competencias, que poida animar a outros, que poida servir de exemplo, eso sería positivo. O sea, animar a facer algún tipo de reunión, etc. Que a ver se algún chefe de servicio máis se anima a iniciar as sesións clínicas en galego, por exemplo, porque eso xa crea un ambiente xa de que se poida falar máis galego nas sesións clínicas, se cho falan, porque moita xente pois sempre se fixo así e sempre o fai, pero hai moita xente que eu creo que estaría disposta, se o razoamos e se os convencemos, a iniciar as sesións clínicas en galego. Despois, en canto ás competencias, os cursos, o noso problema cos cursos son os horarios. Son os horarios e a carga de horas. Porque coa carga de horaria que xa temos no noso ámbito, suma ya ademais 2 horas diarias polas tardes, de luns a xoves, que che poñen falta se non vas, en fin, non é factible, non é practicable. Entón, tería que verse cales son as posibilidades de facelo de outra forma. Por exemplo, tamén falamos de facer cursos de autoformación de ASCIS, ás veces é fácil de facer. Claro, a formación presencial sempre é mellor, non? Pero eu creo que teria que haber unha maior variedade de cursos e de posibilidades. E despois tamén se podería facer algún tipo de rotación con médicos galegofalantes que trouxéramos con nós algún médico que non fora de Galicia para que coñeceran así como facemos na práctica, porque claro, ti aprendes, pero se ti o ser castelán falante e de fora ninguén che fala galego, pois nunca o vas a aprender. Entón, ao mellor podería ser unha forma tamén de facelo, e tamén poño aquí feedback permanente para mellorar e adaptar posteriormente que pasa con estes cursos, se son útiles ou non o son. Puxen aquí a comisión de docencia, que podería ser calquera outra estrutura, para que vehiculizase todos os recursos e pudera transmitir recursos disponibles a titores de residentes, persoas supervisoras para que o transmitiran as enfermeiras, así a algunhas persoas de enlace para que se transmitira dunha forma directa. E nada, as conclusións, pois un poquinho o que acabo de dicir, promover o uso real da lingua mediante o diálogo e a escoita permanente das necesidades cotiás, un programa de acollida, campañas en redes sociais, busca de referentes en cada grupo de traballo, cursos útiles adaptados, documentación e servicio de consultoría e de traducción, que eu tiña aquí, ainda que se me olvidou dicilo, e tamén implicación da docencia hospitalaria e extrahospitalaria, porque ao final a docencia é unha parte da nosa docencia, eu creo, a docencia tamén do galego. Moitas gracias. Imos continuar con Daniel Bóveda, que ven representando o sector dos servizos sociais. Desculpade, sí. Dicía que moitas grazas, María, que imos continuar con Daniel Bóveda,
Daniel Bóveda é responsable territorial de ACCEM, que é unha organización sen ánimo de lucro que traballa na atención a persoas migrantes, nese terceiro sector que se dedica á acción social. Ele é politólogo de formación con especialidade en relacións internacionais e máster en migracións internacionais e intervención exacto. Perdón, teño que mirar a chuleta porque me trabo aí con... E quero dicilo ben porque é relevante porque vas falar moito de mediación cultural, non? Intercultural, transcultural. Ben, como dicía, el traballa en ACCEN, que se dedica a proxectos de protección internacional, de axuda de emerxencia migratoria e de trata de persoas, e dende a súa experiencia na intervención social con persoas migrantes, vai facer fincapé nunha serie de medidas que pasan por incluir o galego como parte dunha estrategia de acollida de persoas migrantes de distintas idades e un pouco con esa idea que tamén María comentaba de cara á recepción tamén de cada vez máis sanitarios e sanitarias que veñen de fora, de que se perciba que o galego non é un obstáculo, senón unha riqueza, de que nos debemos achegar a estas persoas que veñen de fora traéndos ao galego de unha maneira, igual ás veces necesariamente algo académica, pero tamén que é fundamental esa pedagogía sociolingüística, non? Ben, cando queiras, Daniel, escoitámoste. Moitas gracias a todas e a todas que estades hoxe aquí, porque a verdade é que tamén comparto con María moitas cousas da súa presentación. En primeiro lugar, de estar presente dende a miña humilde posición como representante do terceiro sector de acción social. Sí que é certo que eu son o responsable territorial de ACCEN, que é unha ONG que traballa principalmente con persoas solicitantes de protección internacional, migrantes, víctimas de trata de persoas, pero dentro de ACCEN estamos nunha rede galega contra a pobreza que, a día de hoxe creo que se coñece un pouco máis, pero aínda non temos o pulo nin a importancia que debemos ter tamén como sector, como terceiro sector de acción social, tan importante que acompañamos a moitas persoas que quedan nas marxes e que moitas veces non é que non teña voz, que a través de nós poden chegar certas cuestións. Unha moi importante é o tema da lingua, porque a min persoalmente fíxome reflexionar moito preparar esta relatoría ou esta ponencia, porque primeiramente eu reflexionando dicía que traballo con persoas inmigrantes e moitas veces xa a marca de lingua é unha marca de importancia que estamos a dar da nosa lingua. Son bilingüe, son supervivinte ou víctima desta bilingüismo forzado, porque os meus avós falaban en galego, pero a nos falaban en castelán para chegar a algo, non? Hoxe co galego estamos en moitos espazos, pero eu vivín iso, entón podemos dicir galego neofalante de Compostela, porque comecei a falar galego e a aprender, ainda estou aprendendo o galego, pero isto logo ten interiorizado a importancia que damos á lingua. Estou a replicar moitas veces isto que facían os nosos avós por unha cuestión de importancia, porque moitas veces non lle vou falar en galego, voulle falar en castelán por economía da linguaxe, pero ao final tamén estamos dando unha marca de clase, unha marca de importancia de fala castelán, porque o galego é algo como máis de fai un tempo para agora. Obviamente as linguas son para comunicarse, é un vehículo de comunicación, pero grazas a que eu perdín ese complexo e comezo a falar en galego ás persoas inmigrantes e cando non entenden, como non entenden o castelán, en moitas cousas, ás veces teñen moitísimo máis interese e preguntan que significa isto. En outras ocasións, cando falamos con xente socializada en Galicia ou nacida ou nada en Galicia, non teñen este interese. Dito isto, sí que hai que explicar tamén o cambio de rol que ten Galicia nos últimos anos con tema de acollida a persoas refuxiadas ou persoas migrantes. Galicia non era un... digamos que hai como dous movementos migratorios.
un que ven máis orquestado, se pode dicir, con políticas da propia Xunta, de políticas de retorno, vencellados o traballo, non hai, ou que me conste. Eu tamén quero deixar claro que para min isto foi un traballo de investigación, pero un indicador de que moitas cousas que non coñezo, que ao mellor existen, primeiramente, se non existen, non podemos saber onde temos que atinar ou que receitas necesitamos para facer atractiva ou para que a xente fale galego, ou non temos eses recursos que poidamos utilizar para aprender o galego ás persoas estranxeiras. Dito isto, nestas políticas de retorno só va vencellado principalmente ao traballo, non vai vencellado a un pasado, porque normalmente para netos e netas de galegos en Latinoamérica ou en Europa Central, principalmente en Latinoamérica, entón non se está a facer unha política de inmersión lingüística ás persoas que chegan, digamos, por mecanismos oficiais e xa dende unha vía rápida, por chamarlle de alguna forma, que a vía do retorno que estiveron vencellados de alguna forma aos emigrantes galegos. Logo, dende fai uns anos ata agora, e sobre todo nos últimos 3 anos, o Estado español, en consecuencia Galicia, por esa saturación da fronteira sur, está a recibir persoas, novos galegos e novas galegas, e aquí quero abrir un debate, porque, como sabemos, o discurso do odio cala en moitos espazos e está, non quero decir do odio, pero sí de culpabilización, unha vez máis, do que ven de fora. Entón, institucionalmente, fai uns meses, en novembro, se mal non recordo, vencellaron que tamén nas cifras de disminuir o galego por culpa da poboación estranxeira. Isto é moi perigoso, porque realmente é afirmar veladamente de que as políticas activas de promoción da lingua non funcionan. E por que non funcionan? Porque institucionalmente as receitas que se están a dar, que eu saiba, ou que non saibamos dende o Servizo de Aprendizaxe do Idioma, falei coas profesoras, principalmente que dan estas aulas de galego na nosa ONG, e que o material tiveron no que facer elas mesmas. Porque o único que hai é a páxina do Celga, que é un material que está aí, que ten a súa importancia, pero realmente non é atractivo para unha poboación ou mesmo para a xente que quere falar galego, porque realmente as linguas están para comunicarse e nós, na práctica e no día a día, detectamos e podemos confirmar que cando o galego ten un espazo social ou ben laboral, tamén é certo, porque detectamos nos nosos proxectos en Galicia, nos estamos presentes nas 4 provincias galegas, principalmente en 2 grandes vilas, que na Coruña e Vigo, pero nos últimos anos tivemos que desenvolver proxectos de acollida de emerxencia humanitaria. Persoas que veñen pola ruta canaria, unha das rutas máis perigosas do mundo, que poñen en perigo a súa vida, e para, a través do Ministerio, derivan a Galicia. Actualmente temos proxecto en Allariz, en Sanxenxo e en Bueu, este tipo de proxecto. E se están a dar unhas dinámicas que non se estaban dando nas grandes vilas, porque o Servizo de Aprendizaxe do Idioma abriu as aulas de galego, pero cunha función laboral. Pois, normalmente, as persoas migrantes ou refuxiadas ocupan eidos laborais específicos dos cuidados de persoas maiores, entón ven a funcionalidade de aprender o galego, pero unha vez vencellado a persoas maiores, ou no sector marítimo pesqueiro, que tamén é un sector galeguizado, entón ven esa utilidade e os propios migrantes, como gran valientes que son persoas que veñen moitas veces de baleiro para comezar a construir unha nova identidade, din, eu quero falar galego porque necesito galego. Entón, eles mesmos buscan esa utilidade. Pero das o caso que en vilas máis pequenas, como pode ser o caso de Allariz, a través de espazos
sociais, como pode ser o equipo de fútbol, que actualmente o Rayo Alaricano ten 3 persoas de orixe maliense, con ficha, e que chegan ao dispositivo de acollida e din eu quero falar galego porque senón no equipo non... E apenas falan castelán. Porén, están querendo falar galego porque ven esa importancia a hora de comunicarse, integrarse e incluirse. Entón, aí temos que ser claros. Que está vendo, o sea, que observa, que pensa dende a política lingüística que é a poboación estranxeira? Unha ameaza ou unha oportunidade para, ao mellor, salvar o galego con estes novos e novas galegas que sí que ven que é unha lingua rica, que aprezan a súa lingua, porque moitas veces nos seus propios países xa viviron isto, porque as súas linguas moitas veces xa desapareceron, están misturadas co francés, están misturadas ou simplemente xa entenden os seus avós ou os seus pais, pero xa non falan as linguas nais. Entón, eu creo que é importante ver isto como unha oportunidade, porque realmente son novos e novas galegas. Isto a poboación adulta que está a chegar. Entón, eu chamo un pouco a responsabilidade tamén de non voltar, menos neste eido da lingua, a culpabilizar ao de fora, que é o fácil, xa o fan outros. Entón, eu creo que é un momento en que hai que posicionarse claramente. Discursivamente temos unha ultradereita que castiga en moitos eidos, pero tamén na lingua. Efectivamente, creo que é unha oportunidade de dar esta riqueza que temos en Galicia, que é a través da lingua e a través da cultura. Nos sí que é certo que a través da ONG damos aulas máis formales ou traballamos días específicos, o Día de Rosalía, o Día das Letras Galegas, tamén o noso voluntariado de lingua e cultura, que agradecemos porque moitas veces non chegamos. E logo tamén temos un certo problema cando somos unha organización de ámbito estatal e, sobre todo, con competencias compartidas como no eido das migracións, que temos a carga laboral que temos e moitas veces ignorantemente somos utilitaristas, pero presentamos proxectos en castelán porque non temos o tempo nin os medios, e dende aquí tamén pode ser unha oportunidade de traballar con universidades, de a sociedade civil, de que pode existir un voluntariado lingüístico, porque non como idea, porque sabes o reloxo e teño que ir concluindo, pero como idea, non só como voluntariado, porque é un traballo profesional, pero moitas veces entendemos o voluntariado dende unha perspectiva máis asistencial, non? Porque, bueno, vimos do que vemos e temos a bagaxe que temos, pero estas novas formas de poder facer voluntariado pode ser tamén defendendo a lingua ou presentando a lingua ou facendo a lingua nosa para as persoas que van a ser as novas veciñas. Tamén unha das cousas que chamoume a atención é que as profesoras ou as profesionais que se dedican a aprender as linguas, agora ti en Google ou nun buscador máster de DELE, libros de DELE, que é o aprendizaxe de español para estranxeiros. Non hai material, ou que nos conste, específico de lingua galega para aprender as persoas estranxeiras. É importante porque moitas veces os instrumentos para achegar o galego tamén teñen que ser diversos, porque algunhas das persoas que atendemos non están alfabetizadas en lingua latina, por exemplo. Teñen alifato, pero non teñen o abecedario, no caso da poboación árabe. Entón, iso é unha das medidas que urxe crear e difundir activamente materiais específicos para a aprendizaxe do galego como lingua estranxeira. Logo tamén facer máis amable a oferta, non? Digamos que nós, dende o terceiro sector, traballamos con persoas en situación de vulnerabilidade ou precarizadas. Entón, estudar moitas veces é un privilexio, e cada vez máis, tanto en tempos como en acceso a formación regrada ou non regrada. Entón, isto tamén compre que o componente desta dinamización lingüística se entenda como
un mecanismo de inserción social, porque incluso ás veces no propio discurso de algúns migrantes, obviamente hai de todo, pero nalgúns migrantes ven as persoas que falamos galego diante delas como persoas pechadas que excluímos as persoas migrantes. Pois isto tamén ven un pouco desta doble velocidade que teñen as linguas no noso país, non? De se falas castelán eres inclusivo e se falas galego eres excluinte. Eu estive no primeiro faladoiro que era de educación e compartía moitas cousas, pero claro, se xa está moitas veces para a poboación, nada en Galicia, difícil a socialización e facer atractivo o galego, non? Me chamaban a atención de que, dende que eu acudí ás aulas, moitas unidades didácticas seguimos metafóricamente no Camposanto, aprendendo a parte do Camposanto, do carro. Entón, eso tampouco creo que é atractivo a día de hoxe para os nenos e nenas e adolescentes do ámbito educativo. Entón, ademais, compre unha estrategia de acollida transcultural no sistema educativo. É dicir, a día de hoxe, se xa, doeme moito o que vou contar, pero a miña sobriña di que yo non quero gallego, que é unha asignatura máis, por un tema persoal, de que íbamos vir a Compostela, vamos a Compostela que queremos galego. Yo non quero gallego, que é unha asignatura máis. Pois se xa para a miña sobriña, que lle falo galego, que intento que ame a súa lingua, ten ese rexentamento porque o ve como unha obriga da propia unidade didáctica, non hai unha perspectiva transcultural. De feito, é que só temos 2 anos de excepción do galego. Que se está a facer neses anos de excepción galego? Estamos achegando a lingua con agarimo, con certo visibilización como unha riqueza, oportunidade a poder falar galego, a ter unha lingua máis, porque unha cousa que ten un potencial, sobre todo a non hispano, os migrantes teñen un potencial que falan 3 linguas. Pois mira, unha máis no teu currículum, non? Esta estrategia de benvida, vou concluindo, ten que vir tamén dado a detectar aqueles recursos que xa existen. Xa digo, eu descubrinos moitos por preparar isto, por exemplo, de mocidade que chegou cos seus pais nunha idade de socialización, pasaba cando nós éramos emigrantes, e que están a ver o galego como unha oportunidade. Por exemplo, hai un perfil en Instagram que se chama Botalla Azucre, que é unha rapaza cubana, galego-cubana, nestes momentos, e que ten un obxectivo a través do seu Instagram de aprender galego en 100 días. Entón vai contando, con acento cubano, pero en vez de mi amol, dice meu amol. Xoga moito tamén con esa cercanía, non? Para que cheguen. E por último, o que apelamos, realmente que urxe e compre, porque, nestas declaracións logo matizadas de que non só as persoas estranxeiras están a contribuir a que disminúa o uso do galego, senón que hai outros factores, pero que se precisan dunha estrategia de sentarse con organizacións e con diferentes ámbitos que traballamos coas migracións. Desde novembro, estamos case en maio, abrímonos a traballar xuntos a prol de que o galego sexa unha lingua para os novos e novos galegos que temos a día de hoxe no noso país. Moitas grazas, Daniel. Imos agora ao sector da ciencia, da man de Felipe Gil. Felipe ten tamén unha exposición en PowerPoint, entón imos facer un pequeno cambio de cadeiras. Entrementes vou presentando. Felipe, catedrático de Enxeñería Telemática da Universidade de Vigo, é investigador tamén do Centro Atlantic, onde lidera o grupo de 5G.
o Laboratorio de 5G. Antes foi director técnico do Centro Tecnolóxico Gradián, tamén radicado en Vigo, e investigador visitante en Nokia Palo Alto. No campo da transferencia de tecnoloxía, pois ten varias patentes, foi promotor de 2 spin-off e tamén estivo á fronte de proxectos de I+D con Nokia, empresas como Nokia, Telefónica ou Indra. Está aquí por todo iso, polo seu compromiso coa lingua dende a súa profesión e dende esa perspectiva ten participado entre outros proxectos en iniciativas de versión galega de software libre e tamén é membro da Comisión Interuniversitaria de Normalización Lingüística. Vai nos falar de cuestións de propostas para avanzarmos no galego, na ciencia e tamén na transferencia de tecnoloxía e nesas tecnoloxías que están nos nosos teléfonos móviles, no noso día a día cada vez máis. Cando queiras, Felipe. Moitas grazas tamén por... como decía, moitas grazas pola invitación e por esta iniciativa de precisamente intentar impulsar o galego en ámbitos nos que tal vez habitualmente non nos acordamos moito del, non? A verdade é que está ben o de limitar os 15 minutos porque eu, francamente, eu creo que hai tantas cosas que dicir, incluso do que decían María e Daniel, eu quedareme escoitándos varios días, incluso sobre todo o tema este da inmigración, é un tema no que eu particularmente non estou moi metido, pero me parece importantísimo, non? Así que sí que, bueno, me interesou moito a conversa, non? No que é o ámbito da ciencia, pois é un ámbito, como decía antes, que habitualmente está un pouco máis esquecido en canto ao idioma. Para min é un tema moi importante, porque realmente no que traballo día a día, na ciencia, na tecnoloxía e na docencia, e, polo tanto, o que vou facer nestes 15 minutos é resumir un pouco os problemas que fun detectando, que limitan, que evitan que se poda facer ciencia en galego e intentar, pois, precisamente, facer propostas que eliminen eses problemas. En canto ao reto principal para que exista a ciencia en galego, eu diría que directamente a normalización, é dicir, non está normalizado o uso do galego na ciencia. De feito, pois, na ciencia existe unha serie de actividades básicas que, digamos, son o día a día. Pois o primeiro é a publicación, non? É dicir, en todo o ámbito académico e científico tes que investigar e publicar. Se non publicas, pois non progresas profesionalmente, non és coñecido, o teu traballo é como se non existise, non? Entón, a publicación en galego, salvo que traballes explícitamente no galego, pois é moi rara, non é para nada normal. Tampouco é normal outra das actividades é a de facer proxectos de investigación, é dicir, dotarse de financiamento para contratar xente, para avanzar en distintas temáticas. Aí hai que redactar propostas, hai que presentalas, hai que defendelas. Pois tampouco é normal facelas en galego. De feito, inda que houve puntualmente algún momento no que se puido facer, diría que hoxe en día, en xeral, diría que é contraproducente, non é arriscado facer unha proposta en galego. Tampouco é normal, de feito é imposible acreditarse sobre todo no ámbito académico, basicamente que che den o selo de aprobación de que cumpres os requisitos para avanzar, por exemplo, na carreira académica ou unha titulación para poderse impartir. Coa excusa de que os avaliadores son de fora, que os documentos teñen que ir a non sei a donde, pois non nos podes presentar en galego. E, ademais, esa excusa, pois, ás veces sirve para toda a documentación que está relacionada en actividades, pois xa por si hai que presentar a axencias de acreditación, pois xa non se fai en galego, porque non vai a ser que haxa que traducila. Igual que solicitar os proxectos, pois despois hai nos que justificar, hai que redactar os informes e demais, tampouco se fai en galego. Incluso a docencia, pois que debería ser máis normal, pois en moitos ámbitos non é normal que sexa en galego. E a transferencia, é dicir, os resultados da investigación, transferirlos, pasarlos a empresas, institucións e demais, pois tamén é ben raro que sexan en galego. Vale. Entonces, bueno, sí que é normal, afortunadamente, nestes últimos anos, facer a difusión científica, a comunicación, pois facela en galego, grazas a distintas actividades que se van facendo, xa digo, nestes últimos anos. Para que se produza esta normalización, basicamente teñen que pasar dúas cousas.
A primeira é que haxa xente que queira facer todo isto en galego, e a segunda que os problemas que veremos a continuación desaparezan, non? O primeiro, para que haxa xente que queira facer isto en galego, o que ten que haber é unha conciencia lingüística ou, idealmente, que non fose necesario que quen o faga teña conciencia lingüística. E un dos primeiros problemas que hai agora mesmo para a xente que entra nova e empeza a facer ciencia é que non, un pouco o que comentaba María, non? É dicir, que non está habituada a que o galego se use na ciencia, é dicir, na docencia básica, hoxe en día, pois o que son as matemáticas, o que é a física, o que é a química, pois non se imparten en galego. Entón, xa directamente é algo extraño que se xa en galego. Entón, aquí xa sería unha das primeiras propostas, non? É dicir, habría que cambiar eso. É dicir, as ciencias puras tamén se teñen que impartir en galego e a xente tense que habituar a interiorizar que en galego tamén se pode facer. Agora o que vou facer é un pouco, supoñendo que somos esas persoas que sí que queremos facer ciencia en galego, pois vou presentar moi rapidamente cales son os problemas, os impedimentos que nos atopamos día a día para facer esa ciencia en galego e despois intentarei facer propostas para evitar eses impedimentos, non? O primeiro gran problema é a presión social. É dicir, temos proxectos ou equipos, a ciencia faise en conxunto, é dicir, hoxe en día, dada a complexidade en todos os ámbitos, non? Eu son do ámbito tecnolóxico, da enxeñería, pero en calquer ámbito da ciencia, xa sexa saúde, xa sexa ámbito humanístico, económico ou calquera, todo o traballo se fai en grupos. Entonces, pois neses grupos é difícil atopar que todo o mundo este de acordo e que acepte esa proposta de vámoslo facer en galego, porque che van a dicir por qué, o utilitarismo, non, as complexidades que te atopas e demais, entón é un problema. E despois tamén incluso eso, os prexuizos. En canto aos prexuizos, vou contar unha anécdota personal que está moi relacionada con isto de querer facer ciencia en galego, que é que eu cando estaba estudando a ESB, que xa foi hai uns anos, pois tiña un mestre de física e química, o que eu apreciaba moito, creo que era tamén o aprecio viña noutro sentido, e presentare un pequeno traballo en galego. E collérame pois polo lado, un día sin confianza, e dixérame que isto do galego está moi ben, pero a física e a química non deberías escribir en galego. E facía con toda a boa vontade, dicir, era unha persoa que era galego falante e que realmente mo dixo pois para facerme un favor, non? Quero pensar que hoxe en día, eu creo que ninguén se atrevería a facer eso porque existe algo máis de conciencia, pero ainda que hai moita xente que seguramente o pensa, non? Pero en todo caso siguen existindo eses prexuicios que afectan aquí e afectan tamén eso que decía antes, o de buscar xente que realmente queira facer a docencia en galego. Vale. Este é o primeiro dos bloques dos problemas, ese contorno que nos rodea e que de alguna forma está impulsando a que non se faga a ciencia en galego. O segundo problema o feito de que a ciencia hoxe en día é global, entón o idioma da ciencia é o inglés. Este non sei se é un problema, de feito, despois, cando veña na parte das propostas, eu digo que é irresoluble, é o que é, non? É dicir, é certo que ao final ten que ser global a ciencia, ten que haber un idioma común e parece complicado cambiar isto neste momento, pero, en todo caso, é unha realidade. Outra tamén a fun adiantando, non? Os problemas burocráticos. Como dicía antes, as acreditacións. Agora mesmo, por normativa, non a podes pedir, non podes presentar a túa documentación en galego. Proxectos a nivel estatal, pois pasa exactamente o mesmo, é dicir, non lle podes presentar un proxecto inda que sexa teu individual a un ministerio en galego, e incluso en Galicia, pois tampouco é tan sinxelo, non? E estes son exemplos, non? É dicir, hai moitísimos máis problemas burocráticos que o impiden. Ben é certo que, por exemplo, nas universidades, si isto é totalmente distinto, non? É dicir, internamente, no ámbito académico, si que as universidades, por exemplo, a Universidade de Vigo ten o galego como idioma oficial e todas as cousas se fan en galego e toda a documentación a podes presentar en galego. Ben, e finalmente, tamén o adiantei un pouco da globalización, non? É dicir, temos hoxe en día alumnado en canto a esas partes de docencia, de colaboración e demais de fora. Entonces, aí sempre entra un pouco a min sempre me entra a gran dúbida, non? É dicir, por un lado, cando tes algo de alumnado de fora,
incluso me pasou este ano, pois, a principio non o sabes, pero, bueno, algún levanta a man e che dice, mira, que non entendo galego, se me podías dar a clase en castelán, non? Entón, a mí aí sempre me entran as dúbidas, que fago? Normalmente acabo cambiando e dou a clase en castelán. Podo facer polo feito de que non me pasa sempre, pásame poucas veces, no meu caso particular. Se me pasase sempre, realmente estaría, como pasa en moitas carreiras, por exemplo, eu penso en medicina, que ten precisamente un alumnado de moitísimos sitios, pois claro, se eso canibaliza, en ningún caso podes falar en galego, pois é un problema. Despois presentarei algunha proposta que eu creo que pode servir, non? Tamén o mismo pasa en eventos, non? É dicir, cando hai un evento máis ou menos que esperas que teña certo impacto e certa continuidade co exterior, pois pasa un poquinho exactamente o mismo. E, bueno, tamén incluso me ten pasado que para certos proxectos, incluso en Galicia, pois se contratan consultoras, aí non se obriga a que esas consultoras coñecen o galego e incluso, pois, ás veces me ten pasado que me dicen, vale, moi ben, pero da consultora que ten que avaliar os resultados non falan galego e, por favor, presenta as cousas en castelán. E dices, vaya. Entón, bueno. Entón, en canto a estes problemas, como digo, quixenos identificar para facer unha serie de propostas de solucións, non? Para este problema de globalización, para quitarlle peso a esta presión que temos de os galegofalantes de non fales en galego se non usa o castelán ou o inglés, pois para esa globalización eu creo que nas titulacións, na formación, na docencia, as titulacións que sexan máis internacionais necesitan liñas específicas en galego. Senón non vexo como compaxinar esa problemática. Falouse xa en varias ocasións, precisamente na Comisión Interuniversitaria de Política Lingüística foi un tema que estivo sobre a mesa, pero ao final non callou e non se realiza. O mesmo para os eventos e, por suposto, nesas licitacións públicas, pois sería ideal exixir ese coñecemento do galego. En canto á burocracia, pois é unha cuestión normativa, é dicir, as acreditacións teñense que poder presentar a documentación en galego e se é necesario traducila, pois que se traduza, non? É unha cuestión simplemente legal. O mesmo en canto aos proxectos, pois deberíanse poder presentar, deberíase poder facer a documentación e todo demais en galego. Hoxe en día, incluso os traductores automáticos funcionan moi ben, tamén se pode dicir podemos usar nós, pero xa ás veces unha cuestión de activismo, non? Pois que se pode facer esas presentacións en galego. Como decía, o inglés é o idioma da ciencia, eu creo que, bueno, pois o vai haber que usar, simplemente hai que sabelo e aceptalo. Despois está o da presión social. A presión social é algo complexo. Realmente supérase con activismo lingüístico, como quen dice, pero parece que é un pouco triste ter que ser un activista lingüístico para facer a ciencia en galego, non? Entonces, ten que haber, primeiro todo, campañas de prestixio do galego, ten que haber formación, ten que a xente asumir que en galego se pode facer ciencia, que é algo normal, tense que, tamén de novo, na docencia os máis novos, introducir o galego, facer ciencia en galego, é unha cuestión, como digo, social e de concienciación. É un problema que non diverxe do problema que temos a nivel xeral co galego, non? E posiblemente tamén incluso incentivos. Non me gusta moito a palabra discriminación ou termo discriminación positiva, pero bueno, algo polo estilo, non? É dicir que, porque pasa moitas veces, como digo, que hai xente que fala en galego habitualmente, que quere facer ciencia en galego, pero que ante todos estes problemas, pois tampouco é un activista, por así dicir, e non, entonces bótase para atrás. Bueno, pois fáganse contrapesos. Pois potenciase, pois o que sexa a docencia en galego, pois estáse facendo en algunhas universidades o de reducir a carga horaria, a quen lle interesa, a mí personalmente non, pero bueno, cousas dese estilo. Entón, estas serían un pouco esas propostas para estes problemas e intentar conseguir ter ciencia en galego. Como me quedan ainda un par de minutos, sí que vou aproveitar e dar unhas pinceladas sobre tamén a tecnoloxía en galego, non? Dado que é o meu ámbito de traballo. Non é exactamente algo relacionado coa ciencia en galego, este é moito máis amplio, pero non quería deixar de perder esta oportunidade para dar un par de ideas de cousas que creo que se poden facer e que poden ser útiles pois precisamente para que o galego teña máis presencia hoxe en día que a tecnoloxía pois precisamente está empezando a cada vez ter máis impacto, non?
Unha delas é o do, que tamén o decía María, non? O do idioma por defecto. O das ferramentas que están mal traducidas e similares, eso, bueno, pues tamén sería unha cuestión de que haxa cuidado, non? A min chama moito a atención que moitas veces ves textos que están en galego e teñen unhas faltas que che sangran os ollos directamente, cousa que en castelán non pasaría. Incluso, pois, recentemente estive no hospital e as pantallas novas que hai simplemente de entretemento, pois, se están en castelán están ben, e se están en galego, pois, vías por aí cada falta que, como digo, asusta. Sí, entonces, pois, eso habría que coidalo, non? E despois, ademais, tamén o feito de que o galego telo que escoller. Normalmente, tes que ir a 4 menús por aí a escollelo. Entón, xa por comodidade non o faz. Entón, o primeiro que habría que facer é que ou escollas ou que este por defecto galego ou que o podas escoller de forma sinxela, non? Despois tamén pasa que as webs e demais, vale, moitas están en galego, moitas están ben configuradas e cando ti tes o teu navegador configurado en galego, entras e está en galego, pero xa para empezar tes que configurar o teu navegador, entón xa non todo o mundo fai, pero bueno. Pero ademais o peor de todo é que hoxe en día moita xente, ou casi todo o mundo, creo, eu non o fago, pero eu creo que aí son raro, non mete o nome do sitio directamente na barra do navegador, senón que se vai a Google e lle pon ali a páxina web e despois Google o leva a páxina de verdade, non? Pois, por exemplo, a mí pásame, cando fago eso, Google lévate a páxina en castelán, por exemplo, en lugar de levarte a páxina en galego. Entonces, aí habría que falar cos buscadores, pois, precisamente para que, se alguén ten o seu navegador en galego, pois, polo menos, atende eso e envío a páxina en galego, non? Bueno, como decía, eses problemas de traduccións e similares. E xa estou casi fora de tempo, entón deixo a última, ou vou contar a última, pero xa remato, que hoxe en día unha tecnoloxía que está moi en boga, non? Que a tecnoloxía estrela é as inteligencias artificiais, os modelos de linguaxe generativo, o chat GPT e similares. E claro, aquí hai como varias iniciativas, incluso de facer modelos en galego, cousa que está moi ben, pero eu creo que, sin embargo, o que habría que facer é darlles a información ao que son, neste caso, as grandes empresas americanas e chinesas, para que realmente integren o que é todo o coñecemento de galego directamente nos seus modelos. É dicir, os modelos que fagamos aquí van ter o seu uso e van ser moi útiles, pero non van ter o alcance que teñen todos estes modelos xa máis industriais. Soportan o galego, é dicir, ti podes poñer ChatGPT en galego e funciona máis ou menos porque está entrenado con todo o coñecemento que atopou por aí por internet en galego. Pero falta aínda moitísimo coñecemento que o faga de máis calidade. Entón, eu que propoñería directamente darlles de forma gratuita a estas empresas, incentivar con acordo con eles ou que sexa, máis información que non está aberta en internet, para que teñan realmente integrado o galego e que quen queira utilizar o galego con estes modelos que funcionen de forma correcta e que non sexan, que non pase o que decíamos antes con esas traduccións un pouco chafalleiras, pois que non sexa un galego chafalleiro o do ChatGPT, que sexa un galego de calidade. E con iso remato a miña parte. Moitísimas grazas a toda a mesa. A verdade é que sí que é un esforzo moi grande neste caso porque sodes 3 ámbitos, entón fixestes así unha panorámica creo que moi completa. Con todo, imos xustas de tempo, entón quedan só 3 minutiños para a pausa e despois imos a ter tempo para seguir dialogando con eles e elas, preguntarlle, debater. Non sei se hai, simplemente antes de ir ao descanso, como algunha dúbida moi concreta ou algo que lle queirades preguntar moi directamente. Podemos levantar a man, vexo unha man por aí, o resto poden agardar despois ao debate. Vale, genial, pois unha. Unha dúbida moi concreta para María. O micro. Para María, unha dúbida moi concreta, se cadra non entendín eu ben e o explicaches ti acaidamente. O Janus por defecto, como lle sale ás profesionais? Cando unha médica de familia abre o Janus, iso en que sae por defecto? A ver, hai opción castelán e opción galego. O que pasa é que eu non me acordo como se escollía. Eu non sei se é que, de verdade, non me acordo, o meu está en galego. Iso quere dicir que non é tan sinxelo, entón. É que eu xa non me acordo porque levamos moitos anos con Janus, entón, creo recordar que
de alguna forma tes que configurar a teu usuario de alguna forma ou así, porque eu xustamente hoxe, claro, son cousas que usas todos os días e nin te fixas, pero hoxe estaba mirando se había pestana de cambiar idioma ou na páxina principal e non a hai. Non a hai. Entón, o sea, non hai, no meu usuario, eu en Tranllanos non teño páxina de cambiar idioma, pero eu sei que hai xente que o ten en castelán, entón, supoño que se configurou en algún momento. Pero claro, non che podo dar a resposta técnica 100% porque é que xa igual pasou tanto tempo dende que... Tes o teu Llanos en galego? Eu teño meu Llanos en galego, aínda que con partes que non están traducidas, que están aínda en castelán. Pero se alguén lle dan acceso por primeira vez, Sí. o seu Llanos, en que sairía por defecto? Non sei se alguén o mellor na sala o sabe. Puf. Sae, por defecto, sae en castelán e sae nun castrapo, o que decía María antes. O sea, tú entras por exemplo, xa no Llanos e che dice unhas cousas, pero bueno, que aquelo non ten xeito ningún. Entón, utiliza indistintamente galego ou castelán. Eu supoño que cando fixeron ese programa que o fixeron mal, por ignorancia, ou pensando en que ninguén o iba a usar en galego. Logo podemos pasar por o caso do Llanos. Genial, pois moitas grazas pola puntualización. Si vos parece, como son menos cuarto, ímonos ir a pausa, imos retomar moi puntuais ás 6, e aí xa temos máis tempiño para continuar. Grazas. O micro.
Vale, pois micros abertos xa para quen nos sigue por streaming. Imos, máis ou menos, creo que se me oi, retomar a sesión. Grazas polo esforzo de acurtar a pausa. Xa vedes que abrimos unha nova disposición, agora ca chamada Fila Cero, con estas 6 persoas que agora a Yolanda vos presentará, e as que lle pedimos aínda máis concreción e aínda máis carácter propositivo. Van a simplemente en 3-4 minutiños cada unha lanzar propostas concretas dos 3 ámbitos que estamos abordando hoxe, para que despois teñamos, a ver se somos quen, un poquinho máis de tempo para o debate, que me consta que hai aí ganas tamén deste outro lado da sala de achegar. Así que, sin máis, Yolanda, cando queiras. Imos empezar, vou facer primeiro unha presentación moi rápida de todas as persoas que imos escoitar, as que se incorporan a esta segunda parte. Empezo pola miña esquerda, temos a Lidia Carballo, que é profesora da Facultade de Fisioterapia da Universidade da Coruña, a Tamara Bedo, traballadora social da Asociación Fonte da Virxe de Santiago de Compostela, Laura Zapata, traballadora social da Estrategia de Inclusión Galega, a María e a Felipe xa os escoitamos. En calquera caso, para que se incorpore nesta segunda parte, María é traumatóloga do CHUS, Felipe Gil é catedrático de Enxeñería Telemática da Universidade de Vigo, David Bóveda tamén xa os escoitamos, é delegado territorial de Accen Galicia. Temos a Gemma Rojo, que é técnica de I+D, de xestión da investigación da Universidade da Coruña, Jaime Amaro, que ven dende a Unidade de Cultura Científica do Instituto de Investigacións Mariñas do Consejo Superior de Investigacións Científicas, para que usar os iniciais. E temos a Francisco Pérez, Xosé Francisco Pérez, Fran Pérez, que é residente de segundo ano de Medicina Familiar e Comunitaria aquí na zona de Santiago de Compostela. Ben, imos repetir un pouco a estrutura da primeira mesa e imos comezar entón con sanidade. E escoitamos xa a Lidia Carballo Costa, que, como dicía, é profesora da Facultade de Fisioterapia, a Facultade de Fisioterapia, Medicina e Ciencias Biomédicas da Universidade da Coruña. Ela traballou na práctica clínica como fisioterapeuta durante bastantes anos, tanto no sistema sanitario público como en clínicas privadas, e é profesora da Facultade de Fisioterapia, da Escola da Titulación de Fisioterapia na Universidade da Coruña dende o ano 2006. E sen máis, escoitámola xa coas súas propostas. A min píllame un pouco entre a sanidade, a ciencia, a docencia tamén un pouco así no medio, e teño unha serie de propostas que son un pouco entremesturadas, non? No primeiro, que é o que máis me achega a min, é a formación ao alumnado das carreiras sanitarias, da importancia de posuir polo menos a competencia oral para poder entender como os pacientes describen os seus procesos. Xa non que falen eles, pero polo menos que sean capaces de entender o que lles están contando. Eso por un lado, e por outra parte, porque é relevante para establecer a confianza cos pacientes, pero porque é relevante para facer boas anamneses e boas exploracións físicas cos pacientes, que eu creo que iso é fundamental. E despois a utilización do galego de maneira prioritaria cos pacientes, que entendan que iso tamén é relevante a hora de establecer unha comodidade para que as persoas galegofalantes non se sintan excluídas en ambientes sanitarios, científicos, pero neste caso sanitarios, nos que parece que todo o mundo fala castelán menos eles. Si que a compañeira falou de que no hospital onde ela traballa si hai máis xente galegofalante, pero que vivo na Coruña aquilo é un desierto en este contexto. Na sanidade pública, na sanidade privada é ainda peor, porque na sanidade pública ainda encontras documentos, ainda encontras xente que si fala, cando ti lles falas en galego che contesta, pero na sanidade privada isto non sucede, nin documentos, nin sinalética, nin consentimentos informados, nin nada por estilo. A quen combate isto? As universidades e as persoas que dan clase nas universidades e o estudentado de futuros egresados. A segunda, eu propoñería directamente a obriga do uso do galego na interacción oral e escrita nos centros privados que fan intervencións sanitarias subragados con cartos públicos. Isto pareceme moi relevante, xa debería facelo nos ERGAS, porque é o servicio público que temos de sanidade, pero bueno, entendo que tamén sería, igual que licitas unha serie de cousas cando faz ofertas públicas, pois tamén licitar que isto ten que ser feito desta maneira e nesta lingua. Eu creo que podría ser algo útil. O dos consentimentos informados,
repito que é algo que me parece moi relevante, é que o paciente que fai uso dos seus dereitos lingüísticos e o solicita non se sinta nin represaliado nin ameazado. Que isto sucede, bueno, se non asinas o consentamento informado, non che facemos a proba ou non che facemos o procedimento ou botámote do centro de saúde. A seguinte idea que se me ocurriu, ou que pensei, é como superar a presión social de ser galego falante en ambientes extensamente castelán falantes e que eso non che bote para atrás. Tens que ser activista. E non todo o mundo é activista, a maioría da xente non o é, porque resulta difícil enfrentarse a certas situacións. Entonces, creo que traballar na concienciación da xente que si fala galego, en que é relevante que o falen, para superar esta situación de diglosia que vivimos en moitas situacións, non só na sanitaria, tamén na universidade. E teño así como moitas cousas. Esta idea que comentaba a compañera de xenerar documentación en galego e en castelán, que iso é un estorbo, o galego é un estorbo porque tens que duplicar traballo. A naturalidade é facelo en castelán, despois que non quero facer en galego xa é cousa súa, xa é a voluntariedade. A min isto pareceme que non debería ser así, que as cousas teñen que vir en galego feitas, non ter que ir ti a buscar. As persoas galegofalantes deberíamos exixir a atención en galego. E iso é a maneira de que os profesionais, as empresas, as industrias nos contesten desa maneira, porque senón, por voluntariedade non o van, ou dá a sensación de que non o van facer. E despois o último está en relación co que decía Felipe, de facer divulgación científica sanitaria en galego, pero con participación directa da cidadanía, non só a través de cartéis, ou só a través de sinaléctica ou de cousas pasivas, de interactuar coa xente. Dentro da universidade estáse facendo moitos esforzos de divulgación científica, premiar que iso se faga en galego, porque a universidade premia que ti fagas divulgación científica a hora de acreditarte para según que cousas. Pois se premias que facer divulgación científica, premia un pouco máis que se faga divulgación científica en galego. Entendo que facer ciencia xa é moi difícil polo que dicía de o inglés é o que está en todos os sitios. Pero a divulgación que temos que facer de cara a nosa cidadanía que nos rodea, facela na lingua que nos é propia. Eu deixo aquí. Moi ben, moitas grazas polo teu traballo de síntese e por cinguirte tan ben o tempo. E imos continuar agora co outro compañeiro que tamén ven do ámbito sanitario, Xosé Francisco Pérez, é o máis novo desta mesa, penso. Está no segundo ano, como dixen antes, de residencia de Medicina Familiar e Comunitaria con sede central en Bertamiráns, pero movéndose moito, como é o habitual na súa especialidade. Ata hai uns anos, ata que se graduou non hai moito, pois el foi o presidente do grupo que se creou no momento en el que el estaba estudando Medicina na Facultade de Santiago de Compostela, o grupo de normalización lingüística do estudantado de Medicina, polo que comentábamos antes. É interesante que haxa grupos deste tipo en todas as facultades, pero, no caso de Medicina é especialmente necesario. Así que escoitamos en máis esas propostas que nos trae que han ser ben interesantes tamén. Bueno, moitas gracias, Yolanda, moitas gracias pola presentación e polo convite. Eu, pola miña parte, quero compartir dúas propostas moi concretas, creo que son viables, necesarias e importantes, tan importantes que unha é repetida, daqui da compañeira, para avanzar no uso e na vitalidade do galego na sanidade pública e na sanidade privada do país. A primeira proposta é a creación dun servizo de normalización lingüística dentro dos Sergas. Por que? Porque sen estrutura creo que non hai política lingüística real. Agora mesmo todo depende da vontade individual ou de accións puntuais, pero se queremos que o galego estea presente de forma planificada e continua nos Sergas, fai falta un servizo con recursos e persoal que coordine todo isto. Para que? Pois para levar adiante campañas de sensibilización entre o persoal e as persoas usuarias, para ofrecer formación lingüística específica segundo o perfil profesional e para garantir que haxa materiais, protocolos, documentación e ferramentas de traballo disponibles en galego, tanto en formato físico como no formato digital, de aplicativos e demais. Isto creo que permitiría camiñar cara a posibilidade de traballar 100% en galego no día a día, cousa que agora mesmo non é posible, así como de poder ser atendido de xeito normal na nosa lingua, tamén imposible no día de hoxe.
A quen compete? Pois a Consellería de Sanidade, probablemente en coordinación coa Secretaría Xeral de Política Lingüística. A segunda proposta é unha iniciativa para garantir o uso normalizado do galego na sanidade concertada, na privada, pero particularmente na concertada. Cada vez, queiramos ou non, hai máis servizos concertados e nestes espazos o galego sí que desaparece. Documentación, atención, os formularios, moitas veces está todo en castelán. Estamos falando de servizos que estamos pagando todas con impostos e que se pagan con cartos públicos e da administración. Por iso, propoño poñer en marcha un plan de acción a curto plazo que, neste caso, probablemente creo que non dependería do servizo que propoño anteriormente de normalización lingüística do Sergas, senón da propia Consellería de Sanidade, apoiada por persoal técnico e legal, que revise a legislación vixente e, se é necesario, promova cambios normativos que aseguren o uso do galego tamén nestes centros e que inclúa cláusulas lingüísticas obrigatorias nos pregos de contratación como condición para acceder a concertos co sistema público. Os obxectivos serían garantir a atención en galego, dispoñer de toda a documentación e sinaléctica tamén na nosa lingua e que se creen mecanismos de control e sanción ante os incumprimentos. Eu creo que tamén compre lembrar que, en teoría, segundo a Lei de Saúde de Galicia, 8/2008, os centros concertados teñen a obriga de respetar os mesmos dereitos que os públicos, incluído, en teoría, o dereito a utilizar a lingua oficial de Galicia na atención sanitaria e na documentación. É dicir, o dereito, en teoría, xa existe, pero deberíamos de facelo efectivo a través desta acción. Creo que con ambas propostas, que son complementarias, creo que tamén son viables e concretas, creo que son necesarias para que o galego deixe de ser moitas veces unha excepción na sanidade, como falaba a compañeira na Coruña, e que se poida ser con normalidade a lingua da saúde neste país. Moitas grazas tamén pola concreción. E continuamos seguindo a orde da primeira mesa coas intervencións das compañeiras Tamara e Laura dende a perspectiva dos servizos sociais. Laura Zapata é traballadora, como dicía, traballadora social da Estrategia Galega de Inclusión Social. Traballa dende a Oficina Comarcal de Noia, que atende todos os concellos da zona do Barbanza. Ela é titulada en Traballo Social pola Universidade de Santiago de Compostela. Ten un papel moi activo tamén, ten traballado moito na organización do seu colectivo dentro do Colexio Profesional de Traballadores Sociais de Galicia. Levou o grupo dedicado ao traballo social educativo, non? E, ademais, dentro da súa formación, a parte da titulación que indiquei, tamén se formou en animación sociocultural e especializouse en políticas de inserción social. E en relación con iso, vennos falar tamén do que se pode facer para atender a inclusión das persoas que veñen de fora, cunhas medidas, con algunha medida ben interesante que complementa un pouco o que falaba Daniel, orientado a zonas quizáis máis rurais, como son as que atendes no teu día a día, cando queiras. Hola, boa tarde. Sí, bueno, eu veño a falar un poquinho tamén da experiencia propia, como está dicindo Yolanda, un pouco motivado. Bueno, eu vou contextualizar un pouquinho. Como dixo ela, eu estou na Estrategia Galega de Inclusión Social, que o que fai é achegar un pouco os servizos sociais o que ven a ser o rural, descentralizar mediante as equipas comarcais. Eu estou na equipa de Noia e atendemos a bastantes concellos rurais do Barbanza. Como traballadora social, a miña relación coa persoa é moito de acompañamento, de orientación, de guía e un pouco de análise, diagnose un pouco das necesidades que poidan surdir no día a día. Co paso do tempo que fomos vendo que cada vez chegaban máis inmigrantes ao rural. Por que? Pois por diversas razóns, entre elas a vivenda, que é así a máis obvia, non? É moito máis barato vivir no rural. Claro, o que ten en contra é que hai menos servizos e que son persoas que viven en situación ou risco de exclusión social, porque non son todos... Hai grupos de inmigrantes retornados, pero tamén hai inmigrantes que están solicitando asilo ou que están con circunstancias bastante complicadas. E, sendo realistas, a xente ten que comer e vivir, non? Entón, claro, a miña labor como técnica de inclusión sociolaboral é ver un pouquinho as necesidades que poidan ter
e axudarles por unha mellora do seu benestar. Claro, non vou facer unha búsqueda de emprego unha persoa que está sen documentación, obvio, pero son consciente de que esa persoa ten que comer. E atópase nun ambiente rural, non ten cartos. O ambiente rural no que se atopa a maiores, pois non ten boa comunicación, concretamente onde eu traballo. Hai outros que teñen mellor comunicación. Entón, se ten que ir a mirar de facer algo ocupacional para poder subsistir, pois o mellor non pode ir ata de Boiro a Outes, porque non hai boa comunicación. A maiores teñen o problema, para min moi importante, que é un traballo de inmersión social e cultural. Eu quero facer fincapé en que eu creo que en Galicia temos moitísimos profesionais moi preparados pola normalización e a dinamización lingüística, pero que eu creo que non hai, dentro do meu punto de vista, un interese real da administración porque estes profesionais poden levar a cabo unha serie de actuacións como a que levo eu de maneira voluntaria no meu traballo, pois porque non teño un número mínimo. Eu non cumpro un cupo de 15 persoas. Eu, ao mellor, hai un día que estou con 2 persoas, un cubano e unha venezolana, pero é o que teño. Eu estive dando a 2 persoas de Ucraína, estive dando clases a 2, e unha rusa, que tiña gracia o tema. Cadraron esas 3 persoas. E non veñen sempre, porque se atopan como ben di o compañeiro e o que acabo de comentar, pois, bueno, se a mí me sae facer algo para gañar uns cartiños, pois, que queres que che diga? Non vou a ir a Asunto Laura, non? Entón, eu o que propoño, como propostas para centrarme, son uns puntos de encontro, que é o que veño a tentar desenvolver dende fai uns anos, non? Dende a miña posición como técnica de inclusión. Uns puntos de encontro onde as diferentes persoas, non só persoas de fora, porque sí que é certo que eu estiven axudando tamén a persoas de aquí, pero que son do rural e que non teñen estudos e que tamén, pois, bueno, foi unha maneira de axudarlles e dinamizar un pouquiño. Eu creo que isto ten que ser voluntario e a toda agora é voluntario, a xente que ven onde a min é algo voluntario, mantemos conversas dun xeito moi práctico, creo que ti tamén fuches o que comentabas, non un pouco, algo práctico que teña que ver co día a día, como busco un pouco un traballo de inmersión lingüística e cultural, un traballo no que poder falar da cultura e tradicións galegas xunto coa lingua, pero a lingua que se fala aí onde ti estás. Que pasa? Que non é a que falo eu. Gracias a un programa que houve cando eu estaba no instituto, que era un pouco que me fixo gracia, non? Que comentabas, se falabas galego te aprobaban galego, lingua galega no instituto. Eu falei galego e aquí estou. Eu son criada en castelán, pero eu tive en ese programa no meu instituto e empecé a falar galego. Bueno, pois, claro, eu non teño o galego da zona onde vou atendelos. Entón, para min é moi interesante que xente dese lugar veña a conversar con eles, non? Porque a min estou falando e doulles as clases, eu miro o Celga, eu busco o Celga, claro, porque teñome que guiar de algo, e tamén por algo, e tamén digolles, vamos a presentarnos o Celga 1. Oe, que isto é un traballo, non? Entón, vamos a preparar o Celga 1. E claro, sigo un pouquiño, non? Teño amigos filólogos tamén que me axudan. Sigo un pouquiño, non? Un esquema. E o importante, en base, o sea, partindo deso, pois é un pouco, vas traballar na atención a persoas, pois vas traballar con unha persoa maior, falas en galego, é o idioma daqui, é o idioma familiar, é o idioma que te vai causar confianza. É un idioma, non, importante. Enténdete coa veciña, que en 2 días te vai regalar ovos, pero falas en galego, entende o que lle di, non? Entón, intento facer todas estas con dinámicas moi prácticas e a nivel cultura, pois, claro, a proposta sería, pois, que isto non o fago, isto xa é unha proposta, a engadir, poder utilizar, que é unha idea que teño para facer, pois, a partir de algunha curtametraxe galega, algún banda deseñada galega, a partir de algo galego, non? De algunha obra galega, non? Ou algún artista galego, pois, poder tamén xerar eses debates, esas conversas, que sería máis adiante porque polo de agora me estou centrando no como te dirixes a administración para conseguir as cousas, como te dirixes a persoa cando podas buscar traballo, como tes que facer, non? E falar co veciño, que me parece importante. Ese é un pouco o resumo. Moitas grazas, Laura. Logo teremos oportunidade de falar e incidir un pouco no que xa se comentou antes, non? Que
é unha idea, un proxecto superchulo que levas a cabo porque ti queres, entendo, non? Logo podemos entrar un pouco en como se podería estender iso. Bueno, creo que a resposta é sinxela, pero verémoslo despois, seguramente en diálogo co público. E imos continuar agora con Tamara Bedo. Tamara tamén é traballadora social. Ela ten traballado durante toda a súa trayectoria no ámbito da saúde mental. En estes momentos traballa na Asociación Fonte da Virxe de Santiago de Compostela, que se centra na atención, no apoio e no acompañamento a persoas con trastorno mental e as súas familias. Escoitamos tamén a súa proposta. Antes de nada, gracias pola participación no foro, darnos tamén voz ao terceiro sector. Para min, a Yolanda máis ou menos me dixo que a idea do que tiñamos que recoller aquí eran propostas, non? E me xurdiron como 3 ideas, non? Un pouco a aportar aquí. A primeira idea que me xurde é o uso da lingua nos profesionais de referencia. Creo que xa aportou tamén a compañeira na súa exposición, non? Ao final, o noso rol fai que nos coloquemos, non quero decir nun rol de superioridade, pero sí somos como un exemplo, non? Concretamente, nós, dende o noso traballo, traballadoras sociais, a esencia da nosa profesión é estar en procesos. Estamos en procesos de acompañamento, a compañeira tamén o dice, non? Acompañamento somos guía, e creo que somos exemplo para as persoas. Pero non só que falo dentro do traballo social, creo que todas as persoas que traballamos para os outros, cos outros, deberíamos pôr en valor o galego, non? A miña experiencia en xeral é que cando eu me dirixo en galego, sexa unha persoa ou sexa a súa familia, eu coloco o galego xa noutro lugar. Entón, creo que é superimportante non perder isto de perspectiva. Lembro a resposta dun home que atendín non hai tanto tempo que me dixo: Tamara, non deixes de falar o galego porque así tamén me animas a min a intentalo, aínda que non o faga tan ben. Isto un pouquiño a modo de reflexión do que devolven as persoas. Unindo tamén con eses códigos deontolóxicos que temos todos nas nosas profesións, eu recollín un dos principios da nosa profesión que dice que identificar e desenvolver as potencialidades, non? Temos o rol de identificalas, desenvolver as potencialidades das persoas, dos grupos e da comunidade. Eu penso que nós, como comunidade, contamos cunha potencialidade propia que é a lingua galega. E como medida en relación a isto que estou aportando, teño que recordar o punto de partida de onde nace que eu fixera traballo social e a universidade, non? Entonces, creo que a docencia en galego é superimportante, creo que aínda existen moitas materias en castelán, moita docencia en castelán, creo que os docentes tamén son profesionais de referencia para o alumnado e para min creo que hai que impulsar a docencia na universidade en galego. Isto así como a primeira idea. A segunda idea que quero compartir é unha actividade que realizamos dentro da asociación, que é unha actividade de animación á lectura. Dentro das propostas que temos de actividades, esta é unha proposta que nace dunha necesidade que eu, facendo entrevistas de traballo, detectei, que era... Pois as persoas me comentaban que nas súas vidas lles gustaba ler, pero que no momento en que a enfermidade irrumpiu na súa vida pararan de ler porque o esforzo que supoñía ler, dificultade na concentración, na memoria, isto xeraba unha frustración enorme, entonces que non compensaba volver a ler. Entonces eu pensei, hai que facer algo para ver se podemos recuperar ese hábito e volver a encontrar ese benestar que lle producía na vida anterior ler. E así un pouco nace o grupo. Claro, o grupo nace con novelas en castelán.
porque maioritariamente as persoas estaban afeitas a ler lecturas en castelán. E aí o reto foi introducir lectura en galego. O grupo, na asociación, traballamos con persoas maiores de 18 anos ata os 65. Entón, os grupos son de xeracións moi diferentes. Entón, era difícil introducir a lectura en galego porque algunhas persoas no noso país foron privadas da lectura en galego. Entón, isto supoñía un esforzo moi importante. Aínda así, os que se alinearon comigo convencimos ao grupo para ir introducindo algunha novela en galego e é certo que a acollida costou, pero se acolleu. E o que máis me importou é que algunha desas persoas despois tivo a iniciativa de ir á biblioteca a buscar lectura en galego. A lectura como unha ferramenta terapéutica, porque a lectura pode ser iso. Hai unha característica importante nos trastornos de saúde mental que os pensamentos continuamente son intrusivos, non? E unha maneira de paralos é poñer o foco nunha ocupación. E entón, a través da lectura, pois algunhas persoas o conseguían, non? E o que quero dicir é que a lectura é unha ferramenta terapéutica, pero a lectura en galego tamén. Isto é unha do que quería compartir aquí. E despois, xa por último, outra das ideas é experiencias compartidas, xornadas de encontro, que isto xa é unha idea que non é que eu teña experiencia sobre isto, pero é algo que creo que sería importante levar a cabo, que serían xornadas de encontro nas residencias da terceira idade, onde penso que hai bastantes persoas galegofalantes. Dependendo en que lugar se atopa a residencia, podemos atopar máis ou menos, pero penso que é superimportante esa ferramenta de encontro interxeracional. Por un lado, por en valor dos nosos maiores a lingua, porque xa para eles, non quero xeralizar, pero para eles é algo intrínseco, e penso que en algún caso non pensan que a transmisión sexa tan importante, pero sí que o é. E creo que conectalos con outros grupos da comunidade para un intercambio da importancia da reflexión da conciencia lingüística. Como as tres ideas que temos. Era moi interesante, creo que é extensible, non? Tamén a persoas que non sofren trastorno mental, non? Ese mindfulness lector en galego. Moi ben, pasamos por último as súas intervencións de novo centradas na ciencia. Temos a Gemma Rojo, vamos a empezar por Gemma e despois imos con Jaime. Gemma é enxeñeira técnica en edificación civil, vou dicir ben, sí? Edificación civil, sí? No. Enxeñeira técnica de obras públicas, perdón. Sí. Enxeñeira de camiños pola Universidade de Coruña, onde se doutorou, aí permíteme a simplificación, cunha tese sobre formigón, vamos dicelo así, vale? Porque os detalles están para outra tese. Ben, ela ademais desta formación investigadora, non? Desta parte, desta carreira investigadora que fixo, agora está centrada, bueno, de feito xa traballou, compaxinou ese traballo co de ser técnica, non? De xestión da investigación dende ano 2019, tamén na Universidade da Coruña, e dentro do Centro de Innovación Tecnolóxica en Edificación e Enxeñería Civil, aparte de ocuparse deses labores de xestión da investigación, tamén fai as súas incursións, creo que con moito gusto, no ámbito da divulgación. Sí, moitas grazas. Aí andamos a facer. Ben, boa tarde a todos e a todas. Son doutora en Enxeñería Civil, moi centrada no formigón, só sei falar de formigón, se me dades 2 minutos máis, falarei de formigón. Pero, decía antes o compañero Felipe, fixe a miña tese en inglés, porque para que a comunidade científica te lea, pois
tens que facelo en inglés. Entón, esa é a primeira eiva que moitas veces dende a investigación nos topamos, pero creo que unha das primeiras medidas, o punto de partida pode ser a creación de glosarios e dicionarios, se callar xa directamente galego-inglés, inglés-galego, sen pasar polo castelán. Estamos tan acostumbrados a falar en inglés que moitas veces costanos prescindir dese termo científico que empregamos a diario en inglés. Existen estes dicionarios, estes glosarios, eu estive a procura estes días mentre preparaba esta pequena intervención. Existen algúns, mas a maioría dos que encontrei teñen como máis de 20 anos e son galego-castelán, non? E creo que merecen o esforzo de repensalos un pouquiño e de introducir ese inglés galego. Pode ser un punto de partida para fomentar o uso. Ademais, dentro do CITEC, que é onde agora traballo, a parte de investigación, tamén facemos moitos traballos e informes para empresas que nos solicitan, vinculados a ensaios que están reglados por normativas e códigos. Entón, aí sai un informe onde, de alguma maneira, o informe recolle un cacho da norma, non? Entón, como a norma está en castelán, é máis doado facer o informe en castelán, porque vas a copiar ese pedaciño e xa o resto das conclusións o mellor xa se escribes en castelán. Se esas normativas, eses códigos técnicos estiveran escritos en galego, podería facilitar que eses informes que nos vamos a facer nos animáramos a facelos xa tamén directamente en galego. Hai un exemplo que é o Código Técnico de Edificación, que está desenvolto por comisións técnicas e impreso polo Ministerio. Encontreino en catalán, mas non o encontrei en galego. Entón, bueno, estaría moi ben que o Código Técnico de Edificación estivera tamén dispoñible en galego. Tiña por aquí anotada tamén a proposta de Felipe de que poder pedir, cando redactamos os proxectos ao Ministerio, puderamos facelo en galego, según podemos facelo en castelán e en inglés. E ademais creo que todas estas accións, que de algún xeito veñen todas da man, deberían de estar lideradas e vencelladas ás universidades e aos colexios profesionais. A veces damos a sensación de que os colexios profesionais están como un pouco apartados en certos aspectos, e creo que deles poderían xurdir iniciativas de formación e ademais que colaboren de algún xeito á concienciación de uso e a un aumento da autoconfianza, para ser quen de empregar o galego, facer subir ese chanzo que nos falta a veces para empregar o galego nos ámbitos máis formais. E xa para como rematar, eu, como decía antes Yolanda, intento facer pequenas cousiñas de divulgación sempre que teño oportunidade e sempre o fago en galego. Entre outras cousas porque toda esa financiación que recibimos na investigación, a maioría é financiación pública. Entón, creo que temos o deber de devolver ou contar á sociedade aquilo que estamos facendo cos seus cartos, non? Entón, trasladar esa información dun xeito que sexa comprensible en unha lingua que coñezan pareceme fundamental para fomentar o uso neste ámbito no que parece que o que lidera sempre é o inglés. Pois moitas grazas, Emma. Escoitamos, por último, pero non menos importante, a Jaime Amaro. Jaime ven dende Vigo, como dixen antes, é técnico da Unidade de Cultura Científica do Instituto de Investigacións Mariñas do CSIC, que é unha institución que depende do Estado. Aquí o resto das intervencións así do sector público dependen de organismos radicados en Galicia, pero pensei que era interesante incluir a unha institución estatal que, a pesar diso, explicará ele a pesar diso porque o digo así, pois fai moita divulgación científica boa e maioritariamente en galego, non? Volvemos de novo ao voluntarismo persoal, non a obriga. Ben, ele é graduado en Bioloxía, realizou un máster en Comunicación Científica e Compromiso Social coa Ciencia, e, como dicía, traballa como coordinador pro desenvolvemento e execución de accións da Unidade de Cultura Científica do Instituto de Investigacións Mariñas, e dentro deste instituto tamén é membro do Comité de Dinamización Interna e do Comité de Igualdade e Diversidade do CSIC. E dentro dese concepto de diversidade,
pois ten unha teima persoal moi clara, igual que outras compañeiras da unidade, por respectar e promover a diversidade lingüística, en concreto a formación do galego. Cando queira se podes achegar un poquinho a mesa igual para que se oia mellor. Aí estamos. Vale, pois sí, moi ben dito, moitas grazas, que eran moitas cousas e todas moi ben encalcadas. E, bueno, grazas tamén ao Consello e a todos por estar aquí e por invitarme tamén. Pois nada, como comentaba Yolanda, si eu viña a falar un poquinho tamén da perspectiva dunha persoa que traballa en comunicación social da ciencia, en cultura científica, en divulgación, dende un centro estatal, pero que ten varios institutos radicados aquí en Galicia. Ao final, é certo que quizáis o grosso da investigación galega faise nas universidades, no sistema universitario, en outros centros tamén dependentes da Xunta, pero o CSIC, pois somos, eu creo que en Galicia debemos representar máis dun millar de traballadores que están todos os días producindo ciencia aquí en Galicia, en parte tamén con cartos públicos de Galicia. Entón, nese sentido, creo que o primeiro, e o que comentaba Yolanda, sería favorecer que o CSIC adquira xa un compromiso institucional tamén non somente con galego, senón con o resto de linguas oficiais que non son o castelán. Dentro do CSIC non é que exista unha actividade hostil contra estas linguas, para nada. De feito, como dice Yolanda, faise moita comunicación social do galego, comunicación social da ciencia en galego, pero sí que é certo que depende moito do voluntarismo de cada persoa. É un tema máis individual que un tema institucional. E eu creo que aí é onde esa parte institucional ten que comprometerse. Nós temos unha delegación que representa o CSIC dentro de Galicia, de feito está cruzando esta praza xusto aí, onde está a Árbore das Ciencias, que é a árbore que representa o CSIC, e eu creo que ten que haber un achegamento entre as institucións galegas, e polo menos esta delegación, senón xa o Ministerio de Ciencia e Innovación, para que se adquira este compromiso e se favorezca que haxa ferramentas que fan este proceso, esta transición un pouco máis sinxela. Tamén, como un segundo punto, digamos, a lo que se tocou, que sería favorecer ou potenciar a formación en lingua galega, pero non somente en lingua galega, senón tamén en comunicación. Hai moita xente que coñezo que fala galego bastante ben, senón perfectamente, pero, ainda así, cando ten que expoñerse a comunicar algo, prefire cambiar o castelán porque o mellor é a súa primeira lingua ou a lingua de uso habitual e prefire cambiarse. E eu creo que temos que formalos tamén nesa forma de como comunicar para que se sintan máis seguros e máis seguras. E formación que, como comentaba María, non somente son cursos do CELGA de 10 horas, senón que creo que temos que innovar un pouco tamén esta formación, facer campañas que favorezan o uso do galego, que se coñezan termos en galego de laboratorios, de investigación, etc. Que isto se promova de formas tamén máis informais e un pouco diferentes que non sexan o típico curso, basicamente. E tamén creo que isto é importante porque eu sí que vexo un certo interese, sobre todo por xente, como comentaban aquí tamén, que ven de fora de Galicia, en aprender galego, sexa porque teñen que opositar, que den unha praza aquí e precisan do CELGA, pero tamén vexo un certo interese en achegarse a unha cultura dun sitio que están vindo e ven que, inda que estou en Vigo, quero dicir, non é o máximo contexto máis favorable para escoitar galego na rúa. Falase galego en Vigo, tamén teño que reivindicar eso, vale? Hai xente que fala galego en Vigo e moita xente que te responde en galego, pero é certo que eles mesmos, inda a pesar deste contexto, ven que o galego é algo que les pode axudar a chegarse a nós, e creo que hai que facilitarlo de certa maneira, con cursos adaptados os horarios e a todo o que teñen que facer, por exemplo, unha persoa que está facendo a tese. E neste sentido, achegámonos tamén a xente que está empezando agora a súa carreira científica ou técnica dentro da investigación. Tamén neste sentido, reforzar e mellorar as ferramentas que temos de traducción. A Xunta, por exemplo, a través do Servicio de Normalización Lingüística, ten un servizo de traducción que funciona moi ben, pero que está saturadísimo. O sea, son creo que 4 persoas para toda Galicia. Nós, como institución pública, podemos acceder gratuitamente aí, pero creo que temos que axudar iso un poquinho, que non estén as pobres abafadas todo o día. E aproveitar quizáis o potencial de ferramentas de inteligencia artificial neste sentido. Creo que sería interesante porque facilitan moitas cousas e deberíamos saber usalas e tamén xeralizar un pouco o seu uso dunha forma responsable, obviamente. E por último, favorecer que se cree comunidade en torno á comunicación social da ciencia. Como comentaba, ese é o eido no que eu creo que o galego está máis extendido dentro da investigación, pero tamén é porque en parte é oído que moita xente ve como menos importante. Ao final, o menos importante é o galego, admitimos, pero como vayamos subindo un pouco cara a investigación, cara a pedir proxectos, cara a justificalos, aí xa hai que usar outros idiomas. E creo que é importante, aquí en Galicia hai unha grande comunidade de comunicadores sociais da ciencia, hai asociacións como a Asociación Galega de Comunicación Científica, que se chama Divulgación, que xa está favorecendo isto, pero faltañe medios, faltañe recursos, e eu creo que a través delas, xunto coas
institucións que favorecen a lingua, como é o Consello, como é a Mesa por a Normalización Lingüística, incluso a AGAL, que nos permitiría tamén achegarnos un pouco a parte do norte de Portugal, que ao final tamén estamos integrados con eles polo Campus do Mar e por outros proxectos que hai de creación de redes polo norte de Portugal. Creo que tamén con esa colaboración e favorecendo que estas institucións xa fagan a labor que están realizando, creo que ganaríamos bastante. E dito isto, aquí me quedo. Moi ben, moitísimas grazas pola concreción a todas, a todos. Antes de darlle a palabra a Olga para que empecedes a falar dende o público, quero lembrarvos que aparte destes encontros que imos ter durante os vindeiros meses, que xa empezaron en xaneiro, coas persoas convidadas aquí presencialmente, hai un formulario na página web do Consello da Cultura Galega que está aberto a que calquera persoa presente as súas propostas. Creo que o Consello agradece xa que se están a recibir bastantes, ben interesantes, moitas van ser coincidentes, pero creo que gustan o Consello, a mí tamén me gusta, que calquera persoa se anime a presentar as súas ideas que logo van ser tidas en conta tamén nese informe final co que rematará esta experiencia. Genial. Pois nada, temos media oriña, agora sí, para seguir abrindo esta ringleira de cadeiras. Esperamos que ainda esteades con enerxía. E si, moitísimas grazas, a verdade é que moita concisión dos tempos e moita riqueza. Pensaba, compartistes diagnose, arengas, contexto, propostas, como moi poquinho tempo, e creo tamén como con moitos vasos lubricantes, como decía Yolanda, saen moitas cousas xa en común. Así que grazas. Nada, antes de dar xa e buscar, ver quen quere achegar un pouquiño, sí que vos preguntaría en relación a isto que comentabas, Yolanda, do valor das propostas que poden chegar online, pero tamén, se as decides agora no público, serán recollidas na relatoría, igual que estas que se están compartindo. Entón teñen moito valor, decía o Dolores ao comezo, si decide quen sodes, o vosso nome, se vides de alguna institución, porque todo isto enriquece este corpo de propostas. Entón, antes de abrir as mans libres ao público, sí que me gustaría nesta primeira rolda ver si entre as persoas que estades aquí hai máis propostas. Ampliamos esta liña cero, entón que levantedes a man, como está facendo por aí o compañeiro, despois vai ser xa unha conversa máis aberta, igual de debate, de alguna dúbida, pero primeiro vamos a poñer todas as propostas en riba da mesa. A ver, entón hai unha man por aquí, outra man por aquí, outra man por ali, 5 mans. Genial, vou vos a pedir o mesmo esforzo que a esta xente, como moita concreción para poder atender as máis posibles. Pois temos un micro xa sin interferencias. Nada, se vos parece, comezamos por aquí. Eso, nome. Non sei se está Afonso. Sí, creo que sí. Sí, unha autora dunha páxina de Instagram que se chama Recuncho Médico, son estudante de último ano de Medicina. A través desta páxina de Instagram fago divulgación de sanidade en concreto de medicina en galego, completamente en galego. Entón, pois, quería destacar a relevancia das redes sociais a nivel de como canle comunicativa. Creo que hoxe en día teñen unha relevancia que xa non se pode obviar. E si que teño algunha proposta, porque, por exemplo, no ámbito da sanidade, no ámbito da medicina, creo que, igual me equivoco, pero creo que son o único perfil que está a día de hoxe facendo divulgación en galego. E que ocorre? Pois ao final, como dicían os compañeiros, digamos, perpetuar este tipo de proxectos é difícil cando dependen únicamente da vontade das persoas que o levamos a cabo. É dicir, non todo o mundo ten que ser activista, non? Entón, a proposta que eu quería deixar sobre a mesa é basicamente pedir ou incitar as administracións e os organismos públicos a crear ou ofrecer contratos, axudas, colaboracións con perfis como o meu, que xa levan un tempo traballando en redes sociais e que ademais contan coa outra parte, digamos, de ofrecer rigor científico a todo o que publican, non? Porque isto é moi importante, porque hoxe en día nas redes sociais escoitamos calquera barbaridade e ao final
atopar este contido que de alguma maneira asegure ese rigor, pois é moi importante. Eso, axudas, quizáis máis que colaboracións esporádicas en días concretos de, por exemplo, o día de tal doenza, o día mundial de tal doenza, así que sería con 20, o sea, positivo que estos contratos foran máis como a longo prazo para que non quedara aí como algo puntual. E creo que xa está. Creo que... Moitas grazas pola concreción. Se vos parece, imos a recoller estas 5 propostas e logo xa máis parte interactiva. Creo que por aquí tamén. Escoítase. Sí. Boas tardes. Enhoraboa por esta iniciativa, enhoraboa aos ponentes, sempre se colle ideas. Eu son Castro Rivero, veño de parte da Academia de Ciencias Veterinarias de Galicia. Vou falar a nivel personal, máis que a nivel personal, evidentemente. Vou contar a miña experiencia neste do galego, porque máis me parece que son unha bola cebulleta aquí, vexo xente nova, unha maravilla. Veterinaria traballa en 2 ámbitos, no rural, a través da Consellería Rural, e no ámbito sanitario de saúde pública. Eu, nos 30 últimos anos que traballei en todo o rural galego, das 4 esquinas de Borrín, sempre o 100% do uso foi o galego. O sea, no rural, o galego sigue se mantendo. O problema é cando vimos ao medio urbano, pois, por exemplo, na clínica de pequenos animales, mascotas, o galego xa baixa uns niveles ínfimos. A nivel de sanidade pode baixar tamén un 30-40%. A que ven isto? O sea, unha eiva atávica, non? O sea, desde sempre, a autoestima do rural foi baixa, como no rural falábase galego, e os urbanos, os ciudadanos da cidade, veñes moi arriba e teñen unha suposta superioridade cultural, que non é tal, hoxe en día menos ainda que antes, ven esa historia. Iso por un lado. Non respetan o rural normalmente, non respetan nin a súa cultura, nin os seus procedementos, queren un rural o fin de semana, que haxa bolboletas e amapoulas, pero nada máis que eso. Entonces, o que se pediría é un poquinho máis de respeto ao mundo urbano sobre o mundo rural. Tanto o patrimonio cultural material como inmaterial que existe no rural. Os feitos, as costumes, eso, hai determinados colectivos que eliminaron por completo as tradicións, as culturas e os feitos que viñan desde siglos, de séculos de tradición e que se foron eliminadas. Iso por un lado, pois vou meter noutro mundo, xa non é o meu, entón aquí podo meter máis a pata, que é o mundo da educación. Tu dixaste que falar galego porque fuches a estudar galego e xa non che que se falaba galego que aprobabas. Eu creo que somos demasiado impositivos no galego a nivel educativo. É unha asignatura máis. Eu vexo nos rapaces, cando aí está imposto, a imposición xera rexeitamento. Entón, ao mellor, un galego máis efectivo, un galego máis cercano, un galego máis garimoso, posiblemente tuvera mellores resultados. Nunca se fixo tanto por o galego e nunca se falou tan pouco. Por outro lado, somos moi indulxentes, a min pásame, con moitos compañeros meus que viron da fora, que levan aquí 30 anos e que non usan nunca o galego. Eu con esa xente son reacia a falar en castelano. Eu con que chega novo, que non ten nin idea, non me importa nada cambiar de idioma. Pero un que está aquí, que leva aquí 40 anos, que leva toda a vida traballando, non respeta a nosa cultura, non nos respeta a nós. Eu son reacio e con esa xente eu sería menos indulxente, sería máis belixante. Son os plantexamentos. Vale, isto xa casi comeza a abrir o debate. Ten algo de proposta tamén? Boas tardes, eu son Ana Iglesias, veño da Universidade de Vigo. Moitas grazas a todos os participantes. Quería intervir porque me chamou a atención, era algo que quizás non me esperaba un día como hoxe, que hai profesionais de diferentes ámbitos sanitarios e do traballo e a educación social. Varios de vos comentastes a importancia da docencia en galego na formación deses profesionais, non? Dese alumnado que van exercer esas futuras profesións, porque ademais en todos os casos estamos falando de profesións que, como vos destacastes, son referentes, non? Tanto unha médica como unha traballadora, unha educadora social, non deixan de ser figuras que para nós, como asistentes a eses servizos, son figuras de referencia e van ser modelos, dixestes incluso algunha de vos, exemplos a seguir, porque sodes guías, sobre todo xa no traballo, na educación social, porque exercedes ese proceso de acompañamento, non? Entón, a proposta é
recuperar un programa de galeguización da docencia que se presentou anos atrás ás 3 universidades galegas, polo que eu teño entendido. Non sei se na Coruña agora mesmo tedes coñecemento ou consciencia da existencia do intento dese programa, pero era un programa de galeguizar unha porcentaxe da docencia a través de axudas, por suposto, económicas, non? Para empezar, para traducir o material que os docentes utilizan nas súas clases, que non está facendo en castelán, para formar ou mellorar a competencia en galego deses docentes, non? Non estou falando de introducir unha materia de galego, por exemplo, nos graos de traballo ou educación social, senón que calquera docente deses graos imparta a súa docencia en galego. Entón, esta é a proposta, que non é unha idea miña, xa vos digo, é algo que se intentou implementar e que acabou en nada, polo que eu sei, pero creo que é unha medida que había que recuperar e que, ademais, pola miña experiencia, na miña facultade sí que a intentamos aplicar nos graos de infantil e primaria, e non vou falar de éxito, pero sí que un programa deste tipo sí que acaba conseguindo que docentes que o mellor non o tiñan en conta, pois que sí que fagan este esforzo, digamos, de cambiar o galego na docencia, porque ademais, non sei se vos pasa tamén, que hai docentes galegofalantes que imparten as clases en castelán. Entón, neses casos, digamos que é relativamente fácil, non? Ainda que implica un esforzo para empezar a traducción de materiais. Entón, era esta proposta, que xa vos digo, recuperar unha proposta que acabou non saindo adiante como se esperaba, ni moito menos, e por outra parte tamén preguntar as que vides da Universidade da Coruña, polo que vin, ou si coñecedes de algún grau que sí que, ou algún intento deste tipo nas vosas universidades, non? Porque eu sí que vos digo que na de Vigo sí que houve este intento, ainda que podemos dicir case fallido porque non houve finalmente esa contribución ou ese apoio por parte, neste caso, da Xunta, vamos. Sí, se vos parece, imos Moitas acabar grazas. coa rolda propositiva e despois respondedes. Creo que había por aquí, despois para seguir, aquí Bueno, boa tarde. Eu son Coqui Rodríguez, son profesora de Psicoloxía na Universidade de Santiago e investigadora do Instituto de Psicoloxía e ao fío, sobre todo, das intervencións se me ocorren dúas propostas que mellor se podían valorar. Falabas, Felipe, da falta de consideración a efectos, por exemplo, das acreditacións do profesorado, etc. A mí me parece un pouquiño menos relevante se eu teño que presentar os papéis nun idioma ou noutro, ainda que me gustaría poder facelo en galego, pero mellor o que sí podemos propoñer é as nosas universidades que reclamen das axencias de avaliación que a actividade científica e docente nas dúas linguas, cando menos nas dúas linguas cooficiais, que sexa valorado como un elemento da acreditación. Porque, ao final, a xente nova, a xente que se ten que acreditar, o que busca é que méritos me priman. E os méritos que me priman son os que vou a traballar e teño demasiadas cousas que traballar. Eu creo que me parece unha oportunidade perdida por parte das universidades cando se revisan os criterios de acreditación, que o intento de facer eso, que ademais eu creo que é unha cousa que contaría, que podería coordenarse cas outras comunidades bilingües e que seguramente sería fácil de implementar. En outro aspecto, o que comentabades da dificultade en determinadas ciencias de facer ciencia en galego, porque o idioma dominante o que de novo, quizás ao mellor é difícil ter publicacións científicas en galego que sexan recoñecibles, non lle vamos a pedir a xente seguramente ese esforzo, porque non lle van a valorar, pero hai un ámbito que se está abrindo e que, na medida en que novedoso e empeza, ao mellor aí podemos ter un papel pioneiro, vale? Cada vez se nos está primando máis e se supón que se vai a exixir como unha das nosas tarefas
a apertura da ciencia a cidadanía, o que lle chaman a ciencia cidadá, a participación cidadá na ciencia. Vamos a necesitar foros, foros que seguramente serán telemáticos, donde lle deamos á cidadanía a posibilidade de intervir. Que tal si as universidades, centros de investigación galegos empezan a pensar en conformar esas plataformas, de tal forma que cando se lancen, xa se lancen con unha opción que sexa prioritaria, é dicir, que a primeira opción sexa participar en galego, e que a primeira opción sexa, cando alguén sube as súas preguntas de investigación nas que quere que a cidadanía participe, que haxa unha opción ou automática ou moi fácil, de, vale, tú escribe en inglés si queres, porque é no que estás pensando para investigar, pero que sexa moi fácil traducila ao galego e que a cidadanía, cando a vexa en galego. Eu creo que vamos a empezar pronto a demandar desde os centros de investigación e desde os investigadores, vamos a empezar a reclamar ese tipo de plataformas. Oye, mira, queredes que faga ciencia aberta a cidadanía, pero como a fago? Vale, desde o meu laboratorio, desde o meu centro. Bueno, pues que cando pidamos eses recursos, que se estean pensando desde aquí e non acabemos en unha plataforma pois posta pola Universidade de Oxford, que ao final acabaremos facendo en inglés e acabarán participando desde a India. Genial, a última man desta primeira quenda está para ali, se lle pasades o micro, e despois xa abrimos, que igual xa tedes algo que... Gracias. Bueno, voume poñer de pé para que me vexades ben. Son Isidoro Rodríguez e estou aquí en representación da Academia de Enfermería de Galicia. Decir que levo máis de 40 anos facendo enfermería asistencial e 20 facendo docencia na universidade. O primeiro é agradecer ao Consello da Cultura Galega pois que nos abrira esta porta, que organizara este evento, porque eu creo que é moi relevante. Despois tomei aquí varias notas. Primeiro, decir que a situación do galego na sanidade explicouno perfectamente María na súa intervención, o sea, o explicou perfectamente. Eu creo que non o iba a explicar mellor se eu tuvera que facer. Eu, nestes anos, como son moitos anos de traballo nos dous eidos, pois claro, tería aquí para falar durante 2 horas, pero non vos vou amenazar con eso. Decirvos que eu sempre falei galego no medio hospitalario, a pesar de que foi moi difícil nos anos 81, por exemplo, incluso recibín amenazas de escribir nas historias en galego, amenazas da dirección, es que isto escribes en galego, pero isto non o entende nadie. Bueno, pois aprende de galego, é dicir, é o vosso problema, eu escribo no meu idioma. E me mantiven firme en ese sentido. Respecto a residentes que viñeron andaluces, algún compañeiro de María, andaluces cataláns, pasaban sempre pola unidade onde eu estaba e me dicían, por favor, Isidoro, fálanos en galego, porque nosotros queremos entender a xente. E aí é onde está precisamente a chave. E aquí é onde vai a proposta en este sentido. Hai un descoñecemento moi grande por parte dos sanitarios dos modelos de cuidados culturais, interculturais e transculturais, e que son modelos que están aí. A primeira que falou dun modelo desto foi nos anos 50, unha americana, Madeleine Nininger, e que propuxo un modelo intercultural para entenderse cos seus usuarios, cos seus enfermos ou sanos. Entón, hai un gran descoñecemento desto, e a clave desto, eu que ainda encima como docente teño que dar clase destos modelos na Escola de Enfermería, pois procuro que o alumnado entenda que se non nos achegamos a través da lingua a persona que temos enfrente, é moi difícil de chegarse. E eu, nese sentido, a experiencia que tuven, eu traballei nun centro de alta montaña na provincia de Lugo e tiña xente marroquina, tiña xente dos países do oeste, tiña xente oriunda da propia montaña, tiña urbanitas que iban a traballar ali. Cheguei a contar un día na miña consulta que entraron 5 culturas diferentes.
E ese esforzo de adaptarse a esa persona o teño que facer eu. Non solamente culturalmente, sino, si podo, idiomáticamente. Tiña un señor que era turco e vivira non sei cantos anos en Suiza e aquel señor falaba medio galego, medio turco. Pois, imaginadvos, para entenderme con aquel señor, bueno, pois eu son o que teño que facer o esforzo como profesional para entenderme con ese señor, senón o servicio que estou prestando é malo. Entón, a miña proposta é que eu creo que hai que organizar unha formación, dentro desa formación que decías, non antes, dentro desa mesma formación, meter tamén esta formación e que os profesionais nos concienciemos de que se non estamos para servir a, que tamén o decía non sei quen antes por aí, se non estamos para servir a, entón estamos sendo malos profesionais. E esa é a proposta, que se faga formación en este sentido, porque eu moitas veces, pois, nalgúna conferencia que dou, pois, les falo ás miñas compañeiras sobre a cultura ou os modelos transculturais, se me quedan mirando e digo, pero si tú o aplicas, porque a enfermería sí o aplica, creo, bueno, a medicina tamén o aplica bastante, pero cando está falando con un usuario, si el fala en galego, normalmente lle falamos en galego. Despois, ao mellor, coas nosas compañeras falamos en castelán, pero normalmente se o usuario nos fala en galego, pois o facemos. E despois, respecto a unha cuestión que saliu aquí, saliu aquí o compañero veterinario e non sei quen máis o dixo, do ensino. Hai que diferenciar dúas partes do ensino. Un é o ensino, eu estou en contra do ensino do galego como materia. O que hai é que ensinar aos nenos o galego no patio de xogos, a ensinar a xogar en galego e que falen en galego. Aí é onde creo eu que o temos que fomentar, porque se o collemos como asignatura, pois hai xente que non nos gustan moito os idiomas, entonces pois o mellor non é tan, non resulta agradable, incluso podemos acoller, como se dixo aquí, a versión. E despois decir que sí, acabo xa, e decir xa que decirle a Felipe que eu desde o ano 2000, levo 20 anos dando clase na universidade. Teño alumnos andaluces, cataláns, vascos, bueno, temos unha flor pero increíble de diferentes culturas e sensibilidades. Solamente nunha ocasión se me levantou unha alumna para decirme que si podía dar a clase en castelán. E lle preguntei, de onde eres? E me dixo, de Chantada. E lle dixen, pois mira, compañeira, o sinto moito, porque se eres de Chantada con 18 anos e non sabes, non entendes a miña clase, voulle preguntar aos cataláns. Claro, non vou a decir a reacción dos alumnos cataláns de como se puxeron, que os tuven que frenar porque a pouco máis de petan. Entonces, é cuestión de, moitas veces, ter conciencia, e eu sempre lles explico, eso sí, que o idioma non é para separar. Cando rematan en enfermería, me veñen a dar as gracias, estos alumnos foráneos de Andalucía, de Canarias, tal, me dicen moitas gracias porque gracias a que se nos afixo, se nos foi a facendo oído, agora cando estou no hospital entendo perfectamente o que me di o señor cando ven dos Ancares. Entonces, quero decir que non te hago eso de que se pregunten, nin te dudes que tes que dar. Moitas gracias e perdonade polo extenso. Nada, mentras volve o micro para diante, bueno, grazas por estas 5 achegas, fila 0.1, no? Que tamén moitos sectores diversos fostes traendo. Imos ver, creo que xa hai algunha man máis pedida. Antes vou a dar o paso, porque igual por alusións queredes facer algunha achega, pero quero saber cantas persoas máis, agora xa propostas ou non, do que sea quereríades achegar. Entón, unha man, dúas mans, alguén máis que polo momento teña así... Vale, genial. Pois o mismo, corresponsabilidade aí dos tempos, e non sei se algunha das persoas isto por alusións ou queredes ampliar algo. Simplemente, con respecto á última intervención, eu sou xornalista de formación, entón vivín nun oasis. Cando cheguei aquí a estudar, eu pensei que toda a universidade falaba galego, porque o raro era o profesor que falaba castelán. Creo que un de Madrid que intentaba chapurrear en galego. E son consciente do importante que eu creo que os medios van ter outra mesa máis adiante, pero creo que hai unha normalización lingüística importante entre as traballadoras dos medios de comunicación na lingua
prova que empregan moitos que eran castelán falantes, que se lles privou da lingua na infancia, como é o meu caso, e que a día de hoxe, 20 anos despois, seguimos atopando e empregan moitísimo galego, moitísimo, moitísimo. E iso foi por ese caldo de cultivo, por ter esas referentes, non? O profesorado universitario son referentes. Entón, probablemente a ti se fagan esa pregunta porque se atreven a facelo porque na tua facultade igual é o raro. Claro, é o raro. Se o profesorado vese maioritariamente as clases en galego, pois esas preguntas probablemente non se darían. Sí, non sei se alguén máis... Por contestarlle a compañera da Universidade de Vigo sobre a situación na Universidade da Coruña, eu descoñecía ese plan do que ti falas, mas creo que cando no programa, non sei como se chama, registran a un docente, se marca como lingua de docencia o galego. Creo que durante 2-3 cursos académicos ten unha pequena reducción de horas do POD e creo que é a única, así como que non sei se sigue vixente na actualidade. E o que sí que sei que fai o Servicio de Normalización Lingüística da Universidade da Coruña sí que che traduce se se lle pide, porque en algunha reunión, non sei se de Consello de Goberno ou algunha comisión delegada do Consello de Goberno na que estive en algún momento, estaba a directora do servicio e dixo que se lle mandaban, pero claro, con paciencia tamén, porque son como 2 ou 3 persoas para toda a Universidade da Coruña, entón, con unha previsión de teño clase o cuatrimestre do ano que ven, teño este material, botadesme unha man, sei que o fan que eu saiba sen ningún plan común, pero algo que sí que a Universidade da Coruña fai, non sei se é algo xeral, nin se siguen esas reduccións, pero fai uns anos sei que había, pero eso solo durante, o mellor, os 2, cando en PEC comezas como profesor, os 2-3 primeiros cursos académicos, pero despois xa podes, aínda que des a docencia en galego, esa reducción xa non a tes. É o que eu sei, Eu formei parte dese programa, eu xa daba as clases en galego, pero anoteime que me desconten as miñas 30 horas dos primeiros anos. O éxito dese programa, ao menos no meu departamento, no que somos, polo menos, somos máis de 50 personas, somos fisioterapia, medicina e ciencias biomédicas. Eu creo que somos 5 personas que damos as aulas en galego, e somos 50 e pico. Pero, máis alá, é que os comentarios de algúns compañeiros meus é que son a chantaxe. En vez de velo como unha promoción de quen quere seguilo facendo, é que son un chantaje. Os están obligando a que os deis las clases en gallego a cambio de 30 horas. Entonces, o nivel de éxito, polo menos en algunhas facultades, é bastante relativo, e despois sí que é certo o da reducción, sí que é certo o do Servicio de Normalización Lingüística, pero repito, son 3 personas para toda a universidade. Claro, son 3 agora mesmo, non estou segura. Eu mandeilles a miña tesis para revisar, porque eu fixe unha parte da tese en galego e o resto, o que eran os artigos científicos estaban publicados en inglés, estaban en inglés. O que eu lles mandei en galego eran 200 páxinas ben, en 2 días me enviaron. Pero, vamos, non sei se sempre fan eso, pero sí que existe, sigue existindo ese programa, e sí que houve en algún momento algún reitor que eu creo que forma parte do que dicías, de que quixeron lanzar liñas de algunhas carreiras en galego, pero tamén me acordo de vir outro candidato a reitor que nunha reunión, nunha sala pequeniña onde manda a xente, digo, es que estas tonterías non van a ningún sitio. Entón, bueno, isto é o que vexo eu como la raga de mi departamento que fala en galego. E sí que é certo que as guías docentes telas que facer en galego e en castelán. Eu fagoas en galego e en castelán. A maioría da xente fainas en castelán e traduceas como pode o galego con algúns traductores que hai. As queixas de telas que poñer en galego son tremendas. Eso, bastante generalizado. E despois iba a dicir algo das guías e se me ha ido, pero bueno, despois xa se volverá. Vale, temos 3 máis por aquí, non sei se por alusións queredes... Eu quería comentar, base ao que comentaron varios deles, primeiro comentar o que dixera Isidoro dos modelos estes transculturais e interculturais que me parece superinteresante, non solamente para o ámbito asistencial e o ámbito médico, sino tamén incluso en investigación, porque, por exemplo, penso en investigadoras do meu instituto que se dedican a investigar temas de pesca ou temas de agricultura e traballan moitísimo directamente co sector, e hai xente que mellor ven de fora
é moito máis fácil achegarse a ese sector ás veces, se és capaz de converter con eles no galego que les falamos da forma en que eles se comunican, síntete moito máis cercano que non. E creo que isto tamén reforza un pouco o tema de que o galego tamén é unha vantaxe a nivel de institución, sendo, por exemplo, nos CSIC estatais, para que a xente vexa que tamén estamos radicados aquí. O sea, se o meu instituto falase, entre comillas, a nivel institucional que a sociedade en castelán, poderíamos estar en Murcia. Pero se falamos en galego, a xente sabe que estamos aquí. E creo que isto tamén é un valor que temos que ver, eso por un lado. E logo, vou barrer para casa un pouquiño, porque moitas das iniciativas que vexo e propostas, por exemplo, o tema das redes sociais, de que se podan reforzar e que se poda favorecer que a xente traballe nelas e divulgue nelas en galego. O tema da ciencia cidadá, da participación cidadá en ciencia, que é algo agora mesmo, vamos, o sea, está iniciando, pero xa está consolidándose realmente, como comentaban por ali. Tamén o tema dos dicionarios e os glosarios, creo que aí tamén hai un traballo de indexar todo ese coñecemento, o sea, hai unhas guías, hai unha cousa que se chama achave.gal, que non sei se coñecedes, pero é un veterinario / filólogo galego que se dedica a facer unhas guías de nomes vernáculos de Galicia de diferentes especies que son unha locura. E iso está en formato PDF, que está moi ben, pero o mellor poder indexar todo iso e tamén recoller ese traballo e premialo é importante, porque é un traballo individual que tamén se debería premiar. Entón, nese sentido, eu digo, a nivel estatal hai basicamente unha gran convocatoria dedicada á cultura científica, que é a convocatoria da FECIT, a Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía. Fora desa, hai moi pouquiñas ou moi pequenas, ou senón xa nos vamos ás privadas. Por que non fomentar unha liña de financiamento da Xunta de Galicia ou do organismo que teña que ser a nivel galego, que favoreza que todas estas accións que vos queredes facer se podan presentar como un proxecto, se podan financiar como un proxecto, contando tamén, que eso comentaron dende a GAIN, da Xencia Galega de Innovación hai pouquiño, que a comunicación a nivel, por exemplo, de proxectos europeos está sendo agora mesmo un factor diferencial para conceder ou non financiamento a nivel europeo. A comunicación social dese proxecto e a comunicación do proxecto a nivel de cara á sociedade. Fomentemos que esa comunicación se faga en galego financiando desde Galicia. Eu creo que eso é importante. Genial, quedan 10 minutiños para ir pechando, sei que hai máis no público, estou pechando esta rolda. Se queres, María, despois volvemos ali. Quería comentar que me pareceu superinteresante a proposta do Servicio de Normalización Lingüística dos Sergas, porque cando eu comentaba que tiña que haber unha estrutura que de alguna forma recollera todos os recursos e fora capaz de canalizalos para as persoas que máis o necesitan no momento que necesiten, pois, bueno, eu apuntei aí a Comisión de Docencia, que tamén é unha opción, pero se verá algunha estrutura plenamente dedicada a esta función sería, eu creo que moito máis efectiva. Tamén quería apuntar que cando falamos de cursos CELGA para a OPE, eu aprobei a OPE con 40 anos, xa levaba moitos anos no sistema sanitario. Non podemos esperar a que unha persoa pase 15 anos no sistema sanitario para que despois empece de repente a falar galego. En canto poñen o pé no hospital é cando hai que fomentar iso, vale? Entón, valores como unir o coñecemento da lingua á profesionalidade, como se estivo dicindo agora, o coñecemento en xeral é un coñecemento máis. A aprendizaxe, eu creo que son valores que nos motivan moito as persoas que traballamos na sanidade, na ciencia, etc. E creo que se unimos eses conceptos pode ser como se motive. E tamén quería preguntarvos unha cousa. É posible publicar unha tese en 2 idiomas simultaneamente? Espero que sí. Hai forma de facelo oficialmente? Eu a miña tese escribí no meu caso fora en castelán e en galego, pero fora por, quero dicir, non sei hasta que punto foi oficial, é dicir, eu fixen o esforzo de traducila, pero... Traducíchela a ti mesmo? Efectivamente. En 2 idiomas, para obter agora a mención internacional xa tens que facela ou toda en inglés, pero con inglés, vale, volvemos ao inglés. Para a mención internacional tens que irte uns meses ao estranxeiro e escribir polo menos introducción e conclusións, creo lembrar, na lingua na que no teu ámbito sexa máis habitual a comunicación científica no ámbito internacional. Creo que o inglés en todas, pero pode haber en algún caso que poda ser, non sei, francés ou alemán. Pero en 2 idiomas sí que se pode publicar por eso, porque podes tú escribir a introducción e as conclusións en inglés e o resto do corpo da tese en castelán ou en galego. Pero entón é un fragmento en cada idioma? Sí. Xa non hai o mesmo... Como estes libros que se publican así como a doble columna. Non hai edicións bilingüe. Non que eu saiba. Pero, o sea, sí que... Viñeran artigos en galego, todo que o texto, introducción, discusión, conclusións, non me acordo se hai algo máis, metodoloxía,
E os papers, que son os test centrales, eso está en inglés. Pero se se pudera publicar en bilingüe o texto íntegro en 2 idiomas, con axuda de algún servicio de traducción, porque senón, claro, é multiplicar o traballo e non incentiva, non axuda, pois tamén sería unha oportunidade para revisar léxicos e ampliar vocabulario de moitísimos. Aí apuntástelo a algún de vos e tamén se apuntou na xornada anterior, non? As oportunidades que dá a inteligencia artificial aplicada de unha maneira ética. Pero falamos da inteligencia Disculpa, artificial. vamos a cortar agora si é do da tese, porque quedan 5 minutiños para ir pechando. Hai 3 mans pedidas que me gustaría respetar, entón, si era... Non é da tese. Vale, pero como moi concretiño. Falamos de traducción e falamos de usar o galego. Contratemos traductores de xente que estudiou filoloxía galega ou traducción do que sexa o galego e creemos unha industria propia de xente que fala galego e de xente que consume en galego. Cando falamos de ir a clínicas de fisioterapia privadas, que non hai cartos públicos detrás, solicitemos atención en galego. Eso casi ninguén o fai. Eu non o fago. A min dame cousa facelo, porque sei que me van a ver como unha persona problemática. Entonces, somos nós os que temos que pedir eso, porque senón moitas veces non nos lo van a ofrecer de principio. Genial. Vale, pois imos xa sei que están. Ca roldiña de pechar, se vos parece, imos intentar rematar a menos 20 en vez de a media, para ir un poquinho máis desafogadas. Se alguén ten que marchar, pois que non teña problema, respetando a hora de peche, e vamos con estas 3 mans que se nos quedaban por aquí, e axudádenos xa a ir pechando, non abrir grandes temas, se podedes agora no final. Ola, boas. Eu son Francisco Camaño, son profesor de Medicina Preventiva e Saúde Pública na Universidade de Santiago. Bueno, eu creo que xa non son ideas novas, surdiron moitas cousas que seguramente é difícil xa, pero a mí me parece importante volver sobre un tema que se planteou en varias ocasións, eu creo que acaba de retomar María, que é o tema da profesionalidade do servicio público, que como servidores públicos temos un deber, vai máis alá, non é o noso dereito, entendo, é servir os cidadáns, servir as persoas que recibimos na nosa consulta, darlles a maior comodidade de expresión, que se sintan cómodas e pensar en esa posición de preeminencia que temos. En ese sentido, marcamos criterio. Entón, se nos marcamos unha lingua determinada, seguramente estamos dificultando a esa persoa a expresarse na súa. E eu creo que esta idea é importante retomala. E nese sentido, cando falamos, eu creo que pasa no servicio público, non sei na empresa privada, que nunca traballei, non sei se funciona un pouco distinto, pero moitas veces as persoas entramos nas institucións e non recibimos ningún tipo de guía, ninguén nos recibe e nos di, mira, eres un servidor público, estás para aquí, os teus deberes son estes e o compromiso desta institución coa sociedade esta e debes de guiarte por estes principios rectores. Eu creo que eso falta. Na universidade, por exemplo, a xente asina contratos e como director do departamento non se preocupe un pouco de chamalo do despacho, vamos, con a mellor predisposición, pero de intentar explicar un pouco como funciona aquilo, esa persoa, pois, ás veces non entende, nin coñece os principios inspiradores da institución, isto é importante, a mí pareceme importante. E logo, dúas cuestións máis. Eu creo que hoxe a potencia informática é brutal. Eu creo que temos que... A potencia informática que temos, a capacidade de traducción automática, todas estas cuestións deben ser unhas ferramentas que utilicemos continuamente. É dicir, se algún médico non escribe en galego en ocasións porque pensa que non o vai facer ben ou porque pensa que pode dificultar a lectura dese documento por un terceiro, por outro especialista que o ten que ler e cree que eso, eu creo que podemos dar a seguridade da xente de que eso non vai ocorrer. Quer dicir, que ese documento que eu redacto, que eu entro nos llanos e redacto en galego, quen o lea, si quere, pulsando unha tecla de unha forma áxil, pode o traducir a inglés ou a español ou idioma que sexa cunha facilidade pasmosa. Eu creo que eso lle pode dar tranquilidade, ou mellor a algunha xente, máis alá de outras cuestións, pero
E, por suposto, tamén, cando falo destas ferramentas informáticas, é dicir, todo isto debe ser moi áxil, debe ser tremendamente áxil, tremendamente fácil xenerar ese informe en galego, porque hai un preinforme xa prácticamente, onde eu voume e selecciono ese preinforme, cambio 4 ideas, porque ao final as cousas son moi similares e ese informe xa en galego, non? Porque hai uns premodelos perfectamente grabados e perfectamente realmente as potencias informáticas. Bueno, non me quero enrollar máis. O último elemento que quería tamén poñer sobre a mesa, que tamén apareceu aquí, é o reto da inmigración. Quer dicir, creo que nos encontramos en un momento en Galicia con unha demografía complicada, é dicir, recibimos moita xente de fora, isto sempre é algo esperanzador, é dicir, ao final, pero creo sí que temos que definir unhas políticas lingüísticas tamén, é dicir, estas persoas que recibimos temos que ser capaces de metelas na nosa lingua tamén, non? É dicir, que o vexan, porque claro, é fácil, alguén falaba de Vigo, falaba de outras cidades, se face unha persoa, pois xa ten moitas dificultades, intenta pelexar ca vida, etc. E ora por encima un idioma máis, isto, dicir, esa persoa temos que darlle todas as facilidades para que ese idioma o domine e o acabe utilizando, porque senón, lóxicamente, as súas preocupacións seguramente iniciais serán outras e iso pasa en segundo plano, sobre todo na medida en que en ese contexto o idioma se utiliza pouco, non? Pois entón dice, bueno, teño outras prioridades, non? En ese sentido, eu non descartaría incentivos de todo tipo, é dicir, por que non? É dicir, a xente hai que darlle os incentivos necesarios para, en contextos determinados, pois a discriminación positiva son ferramentas razoables, non hai nada de particular, as utilizamos continuamente. Non me quero enrollar máis porque hai persoas moi amables. Igual, concreción para ir pechando. Boas tardes, son Isabel Peleteiro, eu veño da inmigración, traballei e fui profesora universitaria en Caracas. Teño unha visión moi clara do que é o país Venezuela, que tamén saleu aquí a colación. En Venezuela hai 5 centros galegos, en Maracaibo, en Caracas, en Valencia, en Puerto La Cruz, en Puerto Ordaz. Son centros que poderían ser verdadeiras luces de sabiduría e de cultura en relación á lingua galega, porque sempre mantiven que a lingua galega atravesou o Atlántico. Eso é importante que o teñamos en conta agora que estamos en este camiño, que é un camiño inverso ao que fixeron nosos pais na década dos 50, e que ten moita importancia a hora de que podamos incorporarnos no eido do traballo. Neste senso, a min pareceume que quedou un fiño moi pequeno, pero que tamén é un fío que hai que decir. O Ianus é o tema que traballan os médicos, ou a aplicación telemática dos médicos, pero eu que me reinventei non por forza maior no tema sanitario, que son auxiliar de enfermeiría, dinme conta que para min o galego foi a miña ferramenta de traballo. Gracias a Dios eu puxen interese en poderlo tomar, atender en serio. Pero máis alá, cando tes que registrar os datos da noite, das urxencias ou en calquer planta que tiveras, está o Gacela, que tamén é a aplicación telemática das auxiliares de enfermeiría, que é unha aplicación de moito uso nos Sergas, que eso tamén está en castelán. Lóxicamente que tamén é importante que a relatoría tome en conta estas cousas, e quero tamén dar a miña opinión que como auxiliar de enfermeiría sentime sempre moi arroupada polos celadores, cos que puiden falar bastante ben o galego, mas non me sentín ben e a gusto coas auxiliares de enfermeiría que queren máis ben esquecer o galego ou falar sempre en castelán. Esas son as miñas experiencias de vida e estou, como din, aberta e disponible para o traballo do ensino en galego e tamén para outras actividades. Moitas gracias. En medio minutiño. Pois perfecto, que era en referente ao... Feito isto non sei se funciona. Vale. Nada, en referente ao tema de
pedir aos profesores que den as clases en castelán, sí que é certo que na Facultade de Medicina eso pasa moi a miúdo. Era unha experiencia de que aínda, hai uns meses un profesor pediu perdón na clase por falar en galego. Imaxínate vos ata que punto chegamos na nosa facultade. E nada, era iso, era unha anécdota. Onte os países de emigración foron países de acollida, hoxe, de feito, teñen que ser países de acollida para a emigración inversa, teñen que ter programas moi activos de inserción da poboación, que quero decir a colación, porque eu tamén son escritora en lingua galega, que esta mañán que foi a Feira do Libro en Vilagarcía de Arousa, donde eu formo parte da Mesa das Verbas, chegaronme dúas mulleres cubanas. Rapidamente eu lle entrego o poemario da Mesa das Verbas e dixeronme que teñen moitos anos en Galicia e que non son quen de ler unha sola palabra en lingua galega. Entón, claro, que collín o poemario, falei con elas, enseñeille poesías en lingua galega, enseñeille palabras que se dirán conta da semellanza que hai do galego co castelán, pero eso foi unha experiencia de hoxe pola mañán. E despois veume tamén unha venezolana do estado Amazonas e moito millor para min decirlle que foi cal é a mediación e a realidade lingüística que todos temos que ter no país. Para eso hai que activar eses programas de acollida que teñen que ter vixencia e actividade. Moitas gracias. Nada, agora si imos ir rematando, sei que se abrira, non? Aí vería outra vez moitas mans, creo que de aquí, pero tamén é bonito rematarlo así con enerxía e todo o mundo a unha. Vai haber canles abertas para seguir estes debates, próximas mesas. Entón, como sei que hai unha man pedida, pero tamén que axúdanos a pechar, e logo xa Yolanda e Dolores, a menos 20 en punto, pues estamos aí. Vale, eu simplemente, para rematar, ou tentar rematar, esta conversa, é un pouco comentar que dentro do traballo social, da loita pola inmersión sociolingüística das persoas inmigrantes, que era un pouco a colación da proposta que trouxe, insistir en que hai recursos, en que hai profesionais. O problema é que a administración non dá valor a esa necesidade de inmersión sociolingüística. Quero dicir, unha formación de 15 horas, como pode ser formacións que dan dentro do terceiro sector, creo que son 15-20 horas, corríxeme, non sei, non? Que dan a persoas inmigrantes en situación de procura de documentación, non? Que inmersión sociolingüística é isa? Dende a Dirección, Secretaría Xeral de Inmigración, está o de Aula Galicia Aberta, que o que ven a ser a través online, hai unhas formacións moi curtas, creo que son 10 sesións, non? Ou algo así, hai unha en concreto da inmersión sociolingüística. O sea, eso non é unha inmersión sociolingüística, é somente rematar dicindo que é necesario pôr en valor realmente a necesidade de tomarse en serio o que é o idioma e a necesidade das persoas que veñen de fora para acadar ese benestar e esa inmersión na nosa cultura e na nosa sociedade para mellorar a súa situación, o seu benestar, é a administración que ten aquí o poder de poder facer unhas formacións en condicións con facilidades para estas persoas e non falar de cursos Celia que hai online tamén de non sei que horas. Era simplemente iso. Grazas. Pois moitas grazas, non sei, para pechar, Yolanda, queda a palabra Felipe. Sí, só quería dicir que do que se falaba de inteligencia artificial, non? Que son ferramentas que son realmente impresionantes, é certo, pero eu creo que ainda estamos, sobre todo co galego, unha fase previa de alimentalas. Entón, aquí o que decía María e Lidia, eu creo que sí que fai falta ainda dedicar esforzos e recursos económicos a precisamente xerar este tipo de textos e documentos para despois alimentar as ferramentas e que realmente xa sexan 100% útiles. É dicir, son moi útiles agora mesmo, pero para ámbitos especializados ainda fan falta recursos. Exacto.
Non vou abrir máis, xa sei que se queríamos, pero aquí se vai a fechar esta terceira mesa. Non sei, Yolanda ou Dolores, se queredes... Ben, nada, eu simplemente quero agradecer moitísimo ás 9 persoas que aceptastes estar aquí hoxe. Para mí foi superinteresante, espero que para todo o público tamén. Eu resumiría esta tarde dicindo que necesitamos programas de acollida para a xente que vende fora e de reacollida para moitos galegos e galegas que traballan en sectores que, bueno, desde aquí a casualidade de que convocamos a sectores que están bastante castelanizados e que, bueno, é unha realidade o que comentaba, desculpa Isabel, que, bueno... Sí, quería solamente xa... No, sí, falamos despois. Que a informática é un recurso custoso para xente que non ten realmente como necesidades de habitabilidad, de alimento, etc. Sí, pero bueno, o que necesitamos, aparte deses recursos lingüísticos accesibles e demais, necesitamos tamén esa parte máis sociolingüística, non? Porque eu daría para outra sesión é como animamos a todo ese profesorado que é reacio, non? A empregar o galego, non? Como regaleguizamos, non? Esas salas universitarias, nestes tempos que se está falando tanto de derrogar o decreto do plurilingüismo no ensino non universitario, pero, bueno, estamos con cifras pírricas, non? De uso de galego en moitas carreiras. Ben, doi a palabra a vicepresidenta, que seguro que ten cosas razón. Pois eu agradecervos moito a intensa participación, tanto as persoas que falastes como as que non, que estivestes atentamente e aí transmitindo enerxía. As persoas deste lado, moi especialmente o ben que entendestes o formato, e o ben que entendestes un obxectivo deste foro, que vou recordar un pouco tamén cara ao futuro, que é xuntarmos un feixe de propostas que poidan ser de implementación inmediata, que non requiran grandes cambios legais, normativos e demais que dependan de que exista un goberno ou outro, que haxa un resultado electoral ou outro. Entón, neste sentido, penso que este foro foi exemplar, porque saíron unha morea de ideas que só piden recursos económicos, nada máis. É dicir, por exemplo, a cuestión do servizo de normalización do Sergas. Eso en 6 meses podería estar implementado. E logo quería sinalar, abusando un pouco así, se Olga non me riñe, a miña posición de coorganizadora, estou moi contenta porque percibo que sesión a sesión estamos superando algo que era un temor que eu tiña, que era que os foros se convertisen en compartimentos estancos, non? E vai xurdindo de maneira moi natural pois como vasos comunicantes, de tal xeito que hoxe saiu 2 veces na intervención de Lidia e na de Francisco unha idea que xa se puxo en riba da mesa no foro de Administración e Xustiza, que é o de licitar a contratación pública tamén dos axentes privados, obviamente, que contratan cos axentes públicos, naturalmente, condicionar o uso e o control, como ti apuntabas, do uso do galego. Entón, que vayan saindo propostas que son as mesmas, pero vistas desde outra perspectiva, penso que indica que o valor desas propostas e a viabilidade desas propostas. Entón, agradecervos. Estamos valorando facer unha derradeira sesión do foro final na que retomemos de novo un pouco todos os temas, todas as conclusións e as propostas definitivas, e sería estupendo que nos pudiéramos volver a reunir para retomar temas que quedan pendentes, por exemplo, o tema da exención que apuntaba Daniel, que o trouxo hoxe aquí desde unha perspectiva un pouco diferente e que nos quedou pendente ese tema na mesa de educación e que eu penso que hai que abordarlo, non? E ademais ti dabas unha alternativa, é dicir, non unha exención así, gratis et amore, non, vale, ti non tes clase galego, pero vas ter unha formación transcultural e demais, non? Entón, ás veces pensando as mesmas cousas desde outro lugar, aparecen ideas novas, e isto é interesante destes foros. Nada, remato lembrándoos que está aberta xa a inscripción para o seguinte, que é o 27 de maio, e que leva un título, tamén, como nos está pasando casi sempre, un pouco xenérico e variado demais, que nos obriga
facer así un esforzo de síntese, non? Comunicación, cultura e acción exterior. Estaba escoitando a Isabel e me estaba acordando de que a súa intervención sería moi pertinente tamén o próximo día. Por suposto que estades convidadas e convidados a participar aquí en directo, online, no formulario, mandando as propostas, escoitándonos ese día en streaming, así que, pois, moi agradecidas desde a institución, supoño que a presidenta tamén se suma a este agradecemento, que estivo aquí connosco toda a tarde, e ata o próximo foro.